Moi boa tarde a todos e a todas os que están aquí presentes, compañeiros, compañeiras e os que nos ven a través das canles de YouTube. Empezamos este pleno, o número 11 do 2025, sesión ordinaria, ás 8:30 con 8 puntos na parte resolutiva, os que engadiremos algún máis despois da votación de urxencia, seguida da actividade de control, robos e preguntas. E se vos parece, comezamos polo primeiro punto, a aprobación da acta da sesión anterior. Hai dúas, unha do 7 de 2025, no pleno ordinario. Algo que decir a esta acta? Nada, pois se vos parece, votamos. Votos a favor da acta? Unanimidade. Non vos preguntei, falta o compañeiro Joaquín, vai vir ou seguimos? Seguimos? A segunda das actas é a do 8 do 2025, en sesión extraordinaria. Algo que decir esta acta? Votamos, pois, votos a favor, unanimidade. E pasamos ao punto número 2, que é o expediente 24/10/2025, declaración de especial interese ou utilidade municipal por concorrer circunstancias sociais ás obras consistentes en construción de un pozo de captación de auga no Torreiro do Souto, en Pomar de Suso, parroquia de Santa María de Salceda. Doulle a palabra ao concelleiro de Facenda, Alex. Hola, boas tardes, noites a todas as persoas que nos siguen, o público que nos sigue aquí no Salón de Plenos e tamén a xente que nos siguen das casas en directo ou en diferido. Bueno, tremos neste segundo punto da orde do día unha declaración de especial interese ou utilidade municipal. Bueno, xa se le van traído varias e neste caso, bueno, a solicitude está feita pola traída de augas do Castro Barreiro, que, bueno, fan unha solicitude para unha obra consistente na construción dun pozo de captación de auga nos Torreiro do Souto en Pomar de Suso. Bueno, un pozo para a captación nun terreo e que evidentemente entra dentro destas supostos de utilidade municipal. O importe a bonificar da taxa é o 95% do ICIO, que estamos falando de 147,25 euros. E, bueno, isto leva en paralelo aparellado un expediente urbanístico, unha comunicación previa de obras, na que, bueno, pues tamén a traída do Castro Barreiro solicita ao Concello, xa que se trata dun terreo público, solicita a permiso e autorización para facer ese pozo de captación nese terreo. En ningún caso se vai a ceder ese terreo a traída de augas. Palabras, Partido Popular. Boas noites, membros da Corporación, veciños presentes, os que nos esteades vendo en directo e os que o fagades cando consideredes. Ben, como tantas outras veces, cando ven unha petición por un colectivo para que se lle bonifiquen certas taxas, pois, lóxicamente, non estamos a favor. E, unha vez máis, por recordar que este 95% é gracias a aquela insistencia do noso grupo fai anos para conseguir pasalo do 50% que estaba ao 95% actual, e, polo tanto, dende aquela, e, como digo, gracias á insistencia do noso grupo, pois todos os colectivos que así o soliciten dende entón, pois se benefician desa bonificación do 95%. Esperemos que o que solicita, neste caso, a traída de augas de Castro Barreiro, pois teña resultados positivos, que atopen auga pronto, que non hai que gastar moito en profundidade, que se de boa calidade e que haya que tirar dela. En poucas ocasións significaría que os outros manantiales abastecen o barrio e que non hai moita sequía. Por lo tanto, creo que vamos estar todos de acordo e que as obras vayan ben e que o resultado sea positivo. Nada máis. Partido Socialista. Bueno, boas noites a todos e a todas que estades aquí e os que nos seguides. Nada, nós tamén estamos a favor, xa que se trata algo dun ben para os veciños, polo que nada que decir. Gracias. Grupo Mixto BNG. Ben, xa está previsto na ordenanza correspondente e a declaración de ben de interés social, non hai nada máis que discutir a favor. Votamos, pois, esta proposta de declaración de especial interese e utilidade municipal por concorrer circunstancias sociais ás obras consistentes na construción dun pozo de captación de auga no Torreiro de Souto en Pomar de Suso, de Santa María de Salceda. Votos a favor?
unanimidade. Pasamos ao punto 3, o expediente 1011/2025, aprobación inicial da ordenanza reguladora do Servicio de Recollida de Tratamento dos Residuos Municipais xerados no Concello de Salceda de Caselas. E doulle a palabra ao concelleiro de Medio Ambiente, Marcos Troncoso. Ben, boas tardes a todos e todas os membros da corporación e aqueles veciños que nos escoitan dende a canle de YouTube e os que estáis presentes aquí en sala. Neste punto do orde do día teremos a aprobación inicial da ordenanza reguladora do Servicio de Recollida e Tratamento de Residuos Municipais xerados no Concello de Salceda de Caselas. Bueno, a elaboración desta ordenanza o que pretende adaptar a xestión dos residuos, a xestión que facemos no Concello, dos residuos municipais a normativa vixente. Hai dúas leyes que son as que regulan a xestión dos residuos en España, bueno, unha en España e outra en Galicia, a Lei 7/2022 de residuos e solos contaminados para unha economía circular e a Lei Autonómica 6/2021 de residuos e solos contaminados de Galicia. Ben, o alcance desta ordenanza o que pretende é regular a xestión dos residuos de competencia municipal. Con xestión refírome á recollida, ao transporte e ao tratamento final dos residuos. De competencia municipal. Cales son os residuos de competencia municipal? Ao final, os residuos hai moitos tipos de residuos, están entre eles os industriais, residuos sandage, pero un deles que o que se centra esta ordenanza son os de competencia municipal, que son aqueles residuos domésticos, os que se xeran nos fogares, na restauración, hostelería, por exemplo, os residuos comerciais non perigosos e os residuos domésticos xerados na industria. Na industria xeranse residuos tamén propiamente dito da actividade industrial, pero a maiores producese tamén residuos similares aos que se producen nunha casa, por exemplo, nas oficinas, ou, nas oficinas non, por exemplo, un operario cando almorza, pois xera, que sei, un cascado en plátano, así, que poden ser residuos domésticos. É importante diferenciar entre estes residuos domésticos e os residuos industriais, que non entran dentro desta ordenanza. Que obxectivos pretendemos acabar con esta ordenanza? Bueno, o principal é cumplir coa normativa vixente. Temos que adaptarnos ás novas normativas que veñen de Europa e a estas normativas que acabamos de mencionar. Impulsar tamén a xestión máis sostible e acorde á xerarquía dos residuos, establecer a obrigatoriedade de recollida selectiva e indicar aquelas prohibicións en canto a comportamentos na xestión dos residuos e, por suposto, establecer un réxime sancionador para aquelas conductas que non sexan as correctas. O documento en sí, non me vou poñer a estenderme moito no que o contío del, pero si facer así un pequeniño resume, son 4 bloques, 4 títulos e 2 disposicións finais. No primer título que se recolle son un poquinho esas disposicións xerais, un tema de definicións, cal é o marco competencial, que residuos ten que facerse cargo o Concello, as obrigas dos produtores de residuos, así como un listado con conductas prohibidas. No título 2, pois é onde se detalla un poquinho máis ao por maior, o servicio que se fai de recollida dos residuos, cales son as modalidades de recollida que hai, que son 3, a recollida ordinaria, a recollida do que, de cada unha das fraccións, fraccións de residuos, neste caso, recollemos varias, como son os envases, papeles e cartón, vidrio, bioresiduos, residuos vexetais, fracción resto, medicamentos e os seus envases, pilas e acumuladores e aceite de cociña usado. Falamos tamén da compostaxe como método de xestión dos bioresiduos. Nos apostamos pola compostaxe, tanto comunitaria como doméstica. E logo tamén se detallan as recollidas especiais de residuos. Por exemplo, aquí temos os xoves de recollidas de voluminosos, depois tamén os mini puntos limpos que hai no Concello para a recollida de outros tipos de residuos, como poden ser perigosos, residuos de aparellos eléctricos e electrónicos. Tamén se detalla a recollida de restos de construción e demolición, vehículos abandonados e os residuos textis. No título 3, o que se fai referencia
referencia á responsabilidade ao réxime sancionador, bueno, se tipifican 3 tipos de infraccións leves, graves e moi graves, e as sancións que veñen aparelladas, non? Que, bueno, están entre os 2.000 euros e os 600.000 euros, dependendo da gravidade da infracción que se realice. E o último título 4, que recolle a competencia sancionadora, neste caso por parte da alcaldía, e se recollen posibles acordos de colaboración con entidades menores para, por exemplo, execución de medidas judiciais impostas a menores, como, por exemplo, traballos en beneficio da comunidade. Publicouse o 12 de agosto na web un período de consultas previas que tivo ata o 3 de setembro, que me corrixa a secretaria, pero creo que non houve ningunha aportación. E se en caso sae aprobada esta ordenanza, pois pasará a exposición pública, na que habrá un período de achega de alegacións se se cree oportuno. Logo quería tamén deixar unha constancia aquí, que, bueno, é algo que se detectou nas comisións, que para eso sirven tamén, duns erros que hai en 2 artigos, que constase en acta por si se pode rectificar antes da exposición pública, que sería, por unha parte, no artigo 16, na segunda liña, onde pon dunha recollida especial, entre paréntesis, sección segunda, pois non debería decir sección segunda, senón capítulo terceiro. E no artigo 34, no apartado 1, 2 e 3, habría que cambiar a parte inicial da frase, e donde pon: no caso de infraccións leves, cando se trate de infraccións tipificadas nos apartados A, B, C, D e E do artigo 31, continua a frase, aí debería ser modificado e debería poñer: no caso de infraccións leves, cando se trate de infraccións tipificadas no artigo 31, continuamos, porque ao final son todos os apartados. Aquí hubo un erro, porque ao final, bueno, é unha ordenanza, é un documento pois o suficientemente grosso para traballar con borradores e bueno, aí pois foi un erro que non se subsanou. O mismo sería no punto 2, que a frase quedaría: no caso de infraccións graves, cando se trate de infraccións tipificadas no artigo 32. E no apartado 3, igual. No caso de infraccións moi graves, cando se trate das infraccións tipificadas no artigo 33. E, en principio, nada máis. Palabras, Partido Popular. Boas tardes a todos e todas, público presente, membros da corporación e tamén a todos os que nos siguen a través das redes sociales. Estamos ante unha nova ordenanza coa cal se pretende e esperamos que se mellore a xestión dos residuos municipais. Un reto complexo, pero non imposible. Unha nova realidade que necesita o compromiso activo de todos nós, de todos os veciños e veciñas, empresas e comercios e demais persoas xeradoras de residuos como axentes corresponsables na xestión dos residuos que producen. O noso grupo, na comisión informativa celebrada o pasado luns día 27, propuxo unha serie de puntos en aras de mellorar dito documento, pola cal presentamos a seguinte emenda. Artigo 16. Recollida de residuos non incluídos nas fraccións selectivas, fracción resto. Propoñemos establecer un horario específico de recollida entre as 6 da tarde e as 5 da mañán dende 1 de novembro a 1 de abril. Esta medida responde á necesidade de adaptar o servizo ás condicións climáticas en eses meses. Non é o mesmo as 8 da tarde no verán que no inverno. E adaptalo tamén á realidade dos hábitos veciñais, reducindo molestias. Ademais, solicitamos que se detallen os días de recollida por parroquia. Un calendario de recollida é fundamental para fomentar a colaboración de todos os veciños e evitar acumulacións innecesarias. Artigo 18. Recollida separada de residuos de pilas e acumuladores. Engadimos que, ademais dos puntos xa previstos para o seu depósito, se habilite un lugar nos centros culturais das parroquias, previo acordo cos mesmos. Artigo 19. Recollida separada dos aceites de cociña usados. Propoñemos que o Concello habilite puntos estratégicos de recollida en todas as parroquias, ben sexa por barrios ou zonas de paso máis concurridas.
Propoñemos esta emenda que non só mellora e complementa esta ordenanza, senón que tamén lle facilita a todos os veciños o compromiso activo na xestión dos residuos. Por todo isto, solicitamos que esta emenda sexa tida en conta na redacción definitiva desta ordenanza e que se valore a súa aprobación. Moitas gracias. Partido Socialista. Vale, entendemos que, bueno, boas noites a todos e a todos antes de nada, xa que na primeira intervención do meu grupo falou o compañeiro Óscar. Nada, entendemos que este regulamento é unha ferramenta necesaria que urxe para a modernización da xestión dos residuos no Concello na busca dun modelo máis sostible e eficiente. Entendemos que a xestión dos residuos é un reto das administracións locais, xa que somos as máis próximas á cidadanía. Entendemos que é positivo a búsqueda da separación, clasificación dos residuos, así como impoñer un horario para a recollida, sobre todo no casco urbano, que é onde é máis factible que haxa cheiros e molestias. Nas parroquias, bueno, non o vemos tan necesario, pero, bueno, mellor tampouco estaría de máis. É simplemente o tema de recollida nos centros culturais ou a recollida nas parroquias, como dixo o compañeiro do Grupo Popular, pois, en principio, tamén nos parece algo axeitado. Nada máis. Grupo Mixto, BNG. Ben, nós xa expuxemos na comisión unha serie de puntos que creíamos que poden mellorar esta ordenanza. Algún deles me parece que acaba de recollelo o Partido Popular. De todos xeitos, o que acaba de decir o Partido Popular sobre a recollida de 18 horas a 5, eu creo que se refire a depositar o lixo, non a recollida de lixo. Aclaremos determinadas situacións. Nós non imos dar agora o debate porque temos bastantes puntos para expor no trámite de exposición provisional cando se publique, e preferimos dar o debate sobre o que presentemos posteriormente. Incluso, unha vez que o presentemos, nos gustaría que a posibilidade de que houbera unha reunión de todos os grupos, dos voceiros dos grupos, para ver se somos capaces de perfilar ou de a redacción que se lle poidamos dar tanto as emendas que presentemos nós como a calquera outra que apareza nese período, e de traer ao próximo ao pleno na aprobación definitiva un texto e con unhas emendas que poidan mellorar de acordo co que poidamos falar entre todos. Segunda quenda, Marcos. Sí, bueno, nos estivemos estudiando a emenda do Partido Popular. Bueno, nos parece boas aportacións que poden axudar a mellorar a xestión dos residuos. E incluso donde pon na primeira das emendas ao artigo 16 do horario de 18 a 5 horas, incluso se pode ampliar a 7 horas, posto que o servizo de recollida sai a 7 da mañán, pois podemos ampliálo de 18 a 7 horas. E bueno, me parece que son emendas que son aceptables e que estamos de acordo con elas. Partido Popular. Partido Socialista. BNG. A cuestión é se imos debater agora esas emendas ou as deixamos para unha aprobación definitiva. Hai que votar as emendas. As emendas en votar o Partido Popular pode dicir que as presentou e que as deixa para unha aprobación definitiva. Non, trouxoas precisamente para iso. E o concelleiro acaba de dicir que ademais que as recolle, que nos creemos que suman e que aportan o documento que fai máis rico. En todo caso, esta é a aprobación inicial e despois hai unha quenda para presentar todas as alegacións. Procedemos a modificar o horario como tú dices, o das 6 ás 7 da mañá. No apartado 16, no artigo 16, perdón. Algo máis que decir, Tano? Se modifican o texto que presentan porque falan de recollida de residuos. O horario será de 18 a 5, non é recollida, é depósito, non? Entón, si... Sí, o erro aí, específico de depositar.
Sí, no lugar de recoller, entendémolo. Pois votamos entón primeiro as emendas do Partido Popular, votos a favor, unanimidade, e agora sí votamos a aprobación inicial. Bueno, sí, certo, as correccións que dixo o compañeiro Marcos, que tamén se entenden como emendas, que eran, bueno, basicamente correccións ao documento, temos que votalas igualmente, aínda que sean de xeito oral. Votos a favor, unanimidade, e agora sí, votamos a aprobación inicial da ordenanza reguladora do Servicio de Recollida e Tratamento de Residuos Municipais xerados no Concello de Salceda de Caselas. Votos a favor, unanimidade. Sai adiante esta aprobación inicial, que terá un período de exposición para que todo o mundo que considere faga aportacións que poidan facer máis grande e sumar a esta ordenanza reguladora. Pasamos ao punto 4, o expediente 2181/2025, ratificación do apartado primeiro da resolución número 1084/2025 de aprobación do proxecto para a mellora integral de viais en Salceda de Caselas 2025. Como xa expliquei na comisión informativa que se celebrou o luns, este é un proxecto para mellorar diferentes viais naquelas partes que están máis danadas, non son o vial na súa totalidade, senón estas pequenas obras de reparación, como decía, nos viais máis danados, que consiste na pavimentación deses pequenos treitos de camiños municipais que sempre van quedando porque non son na súa dimensión completa, e esta vez pois reunimos un paquete deles pois para que esas zonas poidan ser melloradas e incluso aquelas zonas que sufriron ensanches pois poidan ser pavimentados. Tamén se contemplan nestas pequenas obras instalacións de tubo PVC naqueles lugares que son necesarios para a recollida de pluviais e entre as diferentes actuacións recóllense un reductor de velocidade na contorna da Carrasca, en Fontán, Par de Rubias, bueno, que pretende mellorar a seguridade vial e tanto dos peóns como de todas as persoas que transitan por aquela zona, pero incluso tamén dos vehículos, porque se produce ali un cruce e tráfico intenso por mor dunha zona comercial. As actuacións van ser nas seguintes parroquias: Sanxurxo, Entenza, Santa María e Par de Rubias, e o número das actuacións van a ser sete pequenas actuacións en Sanxurxo, na Mariña e Nouteiro, en Entenza, na Costa da Prata, cara á igrexa, en Santa María, na zona de Xabarís, en Paxariña e un treito pequeno en Pomar de Suso, e en Par de Rubias, os reductores que falábamos antes de Fontán. O importe do proxecto é de 28.562,26, que será financiado polo Plan Mais Provincia 2025 da Deputación de Pontevedra, e agardamos que, xa que foi concedida a subvención, poidamos executar pronto estes traballos. Se a meteoroloxía non lo permite, pronto se levarán a cabo. Palabras, Partido Popular. Gracias, señora alcaldesa. Boas noites a todos e a todas, Corporación Municipal, público asistente neste salón de plenos e a todas as persoas que nos están seguindo polas distintas redes sociais. Ben, despois de revisar todos a cada un dos viais, pois entendemos que presentan un deterioro considerable con fochancas e deficiencias de drenaxe que dificultan a circulación de vehículos e peóns, especialmente en días de choiva, non? Esta mellora tamén facilitará o acceso aos servicios de urxencia, sexa ambulancias ou dotacións de bombeiros en caso de incendio, etc. Por lo demais, o voto do Partido Popular deste Concello vai ser a favor. Partido Socialista. Boas noites de novo. Pois nada, tras revisar os camiños e os anacos de vías que entran dentro deste paquete, pois entendemos que si é necesario, tal como moitos outros que quedan atrás, pero é un inicio o facer esta obra. Pois, sí, Grupo Mixto Veneal. Obras de mantemento totalmente necesarias, o noso voto a favor. Pois pasamos entón á votación, se vos parece, da ratificación do apartado primeiro da resolución 1084/2025, aprobación do proxecto de mellora integral de viais municipais en Salceda de Casela 2025. Votos a favor, unanimidade.
O seguinte punto, número 5, expediente 2693/2025, aprobación inicial da alteración de calificación xurídica dun tramo do Camiño Pino Manso. Camiño Pino Manso, situado na Rotea, na parroquia da Picoña. Logo da solicitude realizada pola Asociación Veciñal, que forma parte do expediente, a Asociación Veciñal Carballeira de Picoña, onde se solicitaba un cambio dunha parte dun trazado dun camiño público que se chama Pino Manso, no lugar da Rotea, ca intención de primeiro desafectalo e logo permutalo pois, por un tramo máis ancho que facilite o paso de vehículos, cando na actualidade o camiño trazado é complexo e non permite esa accesibilidade universal. Iniciamos con ese escrito un expediente de desafectación dese treito do camiño cunha superficie total de 89 metros cuadrados na actualidade, para que logo, despois deste proceso de aprobación, se así o credes convinte nesta sesión plenaria, se realiza a permuta. E o que se vai precisamente a tratar neste punto. Logo da desafectación a futura permuta, que vai permitir que estes vehículos dos veciños pasen con certa comodidade. Temos que lembrar, decirvos que nesa zona hai veciños e veciñas con mobilidade reducida, polo tanto creo que é de xustiza mellorar o camiño para todo o mundo, pero especialmente para as persoas que sufren unha mobilidade reducida. O treito futuro tería 4 metros no inicio e 5 no treito final, cando agora mesmo na actualidade é de 2,70 iniciais e 2,50 finais, co que as cifras xa din que ese camiño vai mellorar sustancialmente a accesibilidade. Conta cos informes favorables, co informe técnico favorable, máis co acordo da veciñanza. Polo tanto, propoño este pleno a desafectación dese camiño denominado Pino Manso. Palabras, Partido Popular. Ben, o noso grupo recoñece que o cambio de trazado do camiño do Pino Manso na Rotea Picoña é unha actuación necesaria e positiva para mellorar o acceso a todos os veciños que se sirvan por dito camiño, especialmente os veciños das parcelas 510 e 509. Sabemos das deficiencias de accesibilidade que presenta e coincidimos en que é preciso actuar. Non obstante, temos certas reservas de algúns aspectos do proxecto presentado. Estamos ante un novo tramo con un ancho considerable, pero con unhas esquinas de xiro que de inicio presentan dúbidas. Nos atopamos con diferentes opinións dos veciños cos que falamos, unhas opinións de conformidade á execución da permuta, donde estes aseguran que lles garantizaron o paso perfectamente, sexa un camión pequeno, unha ambulancia, e outros con unhas opinións nas que mostran o seu rechazo alegando da dificultade de paso que poden presentar as esquinas do trazado, tanto na súa entrada na Rotea como na esquina que enfila hacia as parcelas 510 e 509. Por todo isto, pedimos o compromiso de garantir o paso sen dificultade por ditas esquinas. Moitas gracias. Moi ben, despois utilizo a segunda quenda. Partido Socialista. Boas noites. Nós, ao igual con nosos compañeros, estamos de acordo, porque pensamos que vai a mellorar a accesibilidade a esa vivenda, e o camiño sí que gana en anchura, pero falando coas partes implicadas, unha pequena modificación e mellora, que tamén estamos de acordo, pero tamén pensamos que é mellorable, sobre todo na entrada e salida, é mellorable para o acceso sobre todo de camións ou, coches máis luminosos. Entón, estamos a favor, pero creemos que se pode mellorar a entrada e a salida do camiño. Gracias. Grupo Mixto BNG. Ben, actualmente o acceso á vivenda que necesita mellorar ese acceso precisamente, a señora presidenta xa falou da largura do camiño inicialmente 2,70 e 2,50 ao final, e para entrar nese camiño
ten que facerse un ángulo recto de 90 grados, quer decir, a persoa que accede a esa vivenda que ten esa necesidade está accedendo por unha parcela onde hai un parque de xogos porque é inviable polo camiño de acceso natural na medida en que con esa largura de camiño 2,70 e un ángulo recto de 90 grados é imposible. Indudablemente, a proposta que se fai aproximadamente deixaría sobre 45 grados tanto o acceso como o final. O final non vai ser cómodo na medida en que ali xa hai construcións, quer decir, entrando polo camiño ata o final, á dereita hai unha casa coas súas construcións e non vai ser fácil a posibilidade de mellorala. Agora, de como está agora a como se propón, é que é da noite ao día. É da noite ao día a diferencia, non? É a propia persoa que solicitou ao veciño que accedera á permuta, esa persoa que ten unha vivenda, ten un vehículo con tarxeta de mobilidade reducida por un fillo ou unha filla, mostrou en todo momento a súa conformidade coa proposta que se lle fixo, e, bueno, eu creo que non debía haber dúbida de que vai mellorar sustancialmente o acceso non só á vivenda, senón ás parcelas que hai a partir da vivenda na que non hai máis construcións. Pois eu ia utilizar a miña segunda quenda para decir un pouco o que xa dixo Tano, non? Eu creo que as cifras xa foron dadas. Dos 2,70 iniciais aos 2,50 finais pasamos pois a 4 metros iniciais e 5 metros finais. Non hai que non ter en conta que hai construcións feitas. Tanto por unha banda, uns propietarios como outros, hombre, non somos quen para dicirlle que esas puntas que efectivamente sobresalen e que mellorarían moito camiño, bueno, pois fagan o retranqueo necesario para mellorar o camiño. Tamén creo que a persoa accedente, para que a permuta siga adiante, xa fai un exercicio solidario de aportar máis metros dos que se lle pide. Eu creo realmente que cumple todos os requisitos, e repito, as persoas, sobre todo, nas que pensábamos que eran esta familia con mobilidade reducida, en ningún momento estuveron en desacordo e creemos que as medidas son suficientes e que mellora, se estuvestes ali ben o vistes, porque ademais o camiño xa ten, bueno, está marcado cos cordéis, tiramos un fío e se ve perfectamente por onde vai a ir o treito e a anchura do camiño. Dende logo, todo é mellorable, evidentemente, pero eu creo que a situación, cambia moitísimo. Segunda quenda, Partido Popular. Sí? Partido Socialista. BNG. Imos votar, pois. Votamos a aprobación inicial da alteración da calificación xurídica do tramo do camiño do Pino Manso. Como vos decía antes, o que se vota é a súa desafectación. Votos a favor. Votos a favor de Movemento Salceda, Partido Socialista e BNG. Abstencións do Partido Popular. Seguimos. Punto 6, o expediente 2728/2025, modificación de relación de postos de traballo no posto de conserxe notificadora. Ten a palabra o conselleiro de persoal, Álex. Sí, bueno, traigo neste punto a modificación da relación de postos de traballo no referente ao posto de conserxe notificador. Esta modificación iníciase para dar cumprimento a sentenza do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. Bueno, nesta sentencia, o xulgado ordea facer unha nova valoración deste posto, reducindo unhas funcións e incrementando a perigosidade do posto. Na sentencia o que nos indica é que hai que retirar as funcións de elaboración de bandos e a función de xestión do programa de vacacións, permisos e licencias do persoal municipal e, como xa dixen antes, tamén indica que hai que aumentar a valoración na perigosidade.
realízase unha nova valoración deste posto e, bueno, inclúese neste documento de modificación da RPT e traes a pleno para a súa aprobación. Unha vez feita a valoración, bueno, está no documento que podedes comprobar, sufre unha final retirando funcións e subindo a perigosidade, dá por resultado unha lixeira subida na dotación económica e, bueno, en principio, nada máis. Palabras, Partido Popular. Ben, boas noites, tardes noites a todos e a todas, tanto os veciños que están aquí presentes como os que nos siguen a través da canal de YouTube. Primeiro, quería dar desculpas por chegar un poquinho tarde, pero problemas familiares así mo impediron. Dito isto, pois, bueno, estamos ante un expediente que o que se fai derivado da sentencia, como dixo o concelleiro, da sentencia do TSJ de outubro do 2024. E cabe facer varias preguntas. Se o goberno, a alcaldesa, xa sabía desta sentenza en decembro, como mínimo en decembro de 2024, porque así está recollida na ata da mesa de negociación cos representantes dos traballadores, que se fixo desde aquela hasta ahora? Que se fixo? Nada. Unha inacción total do goberno. Non se fixo absolutamente nada. Por que se trae ahora a pleno? Que mudou desde decembro do ano pasado hasta ahora? Non será unha notificación do xulgado ao señor Alejandro, concelleiro de personal, firmada ao 7 deste mes, donde o xulgado lle insta a executar a sentenza, dándolle un prazo de 2 meses, o sea, hasta o 7 de decembro. Documento que temos aquí. Ora, non sabemos por que este documento non está no expediente. Por que non está este documento no expediente? E moito dudamos que este no rexistro de entrada. Ben, pois... Perdón, podo preguntarlle que documento é ese? Interrompo o tempo, me imagino, non? Sí, non se preocupe. Vale. Non me diga que non sabe deste documento. Hombre, teño boa vista, pero daqui non o vexo. Que documento é ese? Pois é un exhorto do xulgado, o señor concelleiro pode explicar mellor que a mí, firmado por el, unha notificación. Está falando dun documento que non sabemos cal é, só estou pedindo que explique que documento é. Pero o señor concelleiro que o recibiu, que foi notificado, eu creo que lle pode explicar mellor que a mí. Eu digo porque non está no expediente, pero el sabe, e usted tendrá que saberlo, non? Digo eu, Pero vamos a ver, claro que eu teño que saber todos os documentos que están no expediente, señor Joaquín. Se está facendo alusión a un documento, eu solo lle pido que me diga a que documento se refire, nada máis. Un exhorto, perfecto, unha diligencia de requerimento. Gracias. Ahora con iso xa comprobamos se está no expediente. Pero xa sabe que non. No expediente que subiron non está. Bueno, tamén o dixo outro día na comisión de outro documento. No expediente se non está. A ver se o resto dos compañeros da corporación o veron no expediente, porque non está. E dudamos tamén que este no rexistro de entrada. Dudámolo moito. Ben, ora ben, a proposta que nos está encima da mesa, que nos está a alcaldesa encima da mesa, é exactamente a mesma que lle plantexou os representantes dos traballadores fai prácticamente un ano. Exactamente o mesmo. A valoración que fai a empresa é a mesma que hai de novembro do 24 a outubro do 25. Por certo, unha valoración sin firmar, sin a data concreta. Nin sabemos quen é o técnico que elaborou esa valoración. Os propios informes da señora secretaria municipal e da señora interventora municipal así o recollen, que é exactamente a mesma valoración. E a proposta? Pois a proposta, como ben lle dixeron os representantes sindicales, non se asusta íntegramente ao que dice a sentencia que hai que facer. Non se asusta íntegramente. E a propia informe de secretaría así o avala, que non se asusta completamente ao que recolle a sentenza.
Pero o máis grave é que se pretende enganar o xulgado. Sí, se pretende enganar o xulgado por parte do goberno. Señor Alejandro, por que usted pretende enganar o xulgado? Tendrá unha explicación, porque, mire, un documento sinalado, firmado 31/7 polo señor Alejandro, remitido ao xulgado, e dice: ante a imposibilidade de aprobar a nova proposta de relación de postos de traballo no pleno celebrado o 3/7/25, este tema será debatido na vindeira sesión ordinaria do pleno que se celebrará o 28/8/25. Pois isto non é certo, pero que nin ao pleno do 3/7 este punto non viu o pleno, e, por tanto, menos se pudo haber votado. E o 28 de agosto tampouco viu o pleno, e, por tanto, tampouco se votaron. Pois digo, outro documento que non está no expediente, e dudamos tamén moito que este no registro de salida. Pero, señora alcaldesa, e usted tamén pretende engañar o xulgado? Eu digo, porque vostede aquí asina o 20/6 e dice: a previsión é aprobar esta nova modificación puntual da relación de posto de traballo no vindeiro pleno ordinario do Concello da Sociedade de Caselas a celebrar o 3 de xullo de 2025. Isto sabe perfectamente, é a señora alcaldesa, é quen relaciona os puntos que van na convocatoria, e este non está, por lo tanto non se pudo tratar, e menos votar. Entón, aquí habrá que facer unha serie de reflexións. Señor Marcos, señora Selene, vostedes sabían destes informes? Porque se os sabían, moi grave, que se pretende engañar os xulgados e ustedes nin se inmuten. Señor Xurxo, señor Óscar, vostedes van a seguir apoiando esta alcaldesa que pretende engañar os xulgados? Van a seguir apoiando este goberno? Señor Óscar, dixémoslle fai 2 meses que se había emitido en areas movedizas. Pois mire, que ten outro exemplo máis. Pero usted non se preocupe, siga apoiando o goberno, que nos siga engañando a todos os veciños, e usted nos siga apoiando. O mesmo deste, señor Salustiano. Eu creo que usted non está de acordo que un concellero ou unha alcaldesa pretenda enganar o xulgado. Creo que non está de acordo. Pero o certo é que o está apoiando. Usted está permitindo que pasten ese tipo de cousas. E outras como pasaron hoxe. Usted, o Partido Socialista, outro tanto, están permitindo isto. E outro documento máis que non está no expediente, señora alcaldesa, o origen de todo isto, a propia sentenza de outubro do 2024, documento, digamos, o xermen de todo este expediente, non está no propio expediente. Non sei porque non o subí no expediente, non sei. Pois, en principio, nada máis, señora alcaldesa. Partido Socialista? Boas noites outra vez. Bueno, vou ser un pouco máis breve co compañeiro Joaquín. Bueno, nós unha vez tido unha reunión co afectado, así como de comprobar que esta RPT non se axusta á sentencia, o que pediríamos era que, se pode ser, que se retire o punto da orde do día, que se convoque a mesa de negociación e que veña a relación RPT aplicando a sentencia tras ser aprobada no órgano competente. Venega? Ben, nós non podemos aprobar esta proposta que nos fai o goberno local. E vou explicar por qué, sin entrar en valoracións de si a señora alcaldesa lle engana o xuiz ou o señor Canosa engana o xuiz. Hai unha sentenza de outubro do 24 sobre este posto de traballo que obriga a retirar 2 cometidos dos que inicialmente había na relación de postos de traballo para este posto. E así se fai, retíranse eses 2. Pero casualmente, na mesma sentencia, se di que a xestión do programa informático de vacacións non é cuestión deste posto, pero sí o manexo. Pero casualmente, na modificación que se nos trae,
non aparece esta función, nin é valorada, por suposto. Se non aparece, tampouco é valorada. Precisamente, esta é o mesmo que o ano pasado se levou á mesa de negociación e onde a parte, a representación do personal non lle deu o visto bo, foi o único caso dos 3 que se levaron que non lle deu o visto bo precisamente porque non estaba correcto. Pero que, ademais, hai algunha cuestión a maiores, e é na valoración, na avaliación inicial que se fai deste posto, aquí se mete, hai unha valoración de especial dificultade que se valora en 30 puntos. Casualmente, eu non sei se é unha cuestión personal, espero que non, vamos, porque xestionar un concello con cuestións persoais, pois a verdade pode ser contraproducente. Pero é que pasar de 30 puntos dunha valoración especial de dificultade a 3 polo feito de quitar 2 puntos de todos os cometidos que ten o posto, a nos parecenos que é un intento de equilibrar, xa que hai que subir no tema de perigosidade, imos a baixalle polo outro sitio. Nos dá eso porque isto nin foi aprobado ano pasado, pasaron 10 meses desde decembro do ano pasado que houve a mesa de negociación, non se volveu a tocar o tema, se toca agora, efectivamente, porque o xulgado apremia, e o informe que nos dá a señora secretaria é concluinte en canto que di que non está ben feita a avaliación, a parte de outras consideracións de si non se sabe quen firma a avaliación, non houve negociación, os extremos do obxecto de negociación non mudaron desde o ano pasado para aquí, e que isto eu creo que hai que darlle unha volta. Nos apoyaríamos, en principio, a proposta que fai o PSOE de retirar do orden do día deste punto para traelo nun próximo pleno en condicións de poder ser aprobado. Se é posible, ben, se non, votaremos en contra. Vale, sí, bueno, os documentos que respeto do Partido Popular, que, bueno, non falou nada do posto, por certo, nin da modificación da RPT, eu supoño que estarán, Joaquín, no expediente, senón, por iso tes acceso a eles, senón, evidentemente, non terías acceso a eles. Bueno, como ben di, o documento foise preparando, ás veces as cousas, por desgracia, non son instantáneas, non se poden facer instantáneas, e, bueno, o documento estaba listo dende que o xulgado nos notifica a execución de sentencia. Por unhas cuestións ou outras non viu este pleno, pero, bueno, hoxe no pleno ordinario de outubro traémolo a este pleno para a súa aprobación, se así o considera a corporación, ou non, se así o considera tamén. Bueno, respecto ás valoracións, eu non entro no fondo, as valoracións son obxectivas por funcións, eu non vexo na valoración do posto que indique que non está incluído o manexo do programa informático, pero, bueno, se hai que volver a revisar o documento, habrá que volver a revisalo e máis en profundidade, pero insisto, non vexo que no documento de modificación da RPT non estea incluído o manexo. E, bueno, nada máis, supoño que cada grupo votará o que considere e penso que, bueno, non se debería quitar o punto de orde do día, pero evidentemente a alcaldesa decidirá. Segunda quenda, Partido Popular. Ben, non está no expediente, señor Alejandro. E a cuestión non é como temos nós. A cuestión é por que non está no expediente. Por que, posible, con toda a probabilidade, non están no registro de salida. Por que non incorporaron ustedes este expediente? Esa é a cuestión. Non como estemos nós. Non lo puedo dar a outra parte, ou non? Hombre, iso ou non? Sustraer documentación. O sea, o problema é como temos nós, a cuestión e o debate é como temos nós a documentación, ou por que ustedes non o incorporaron ao expediente? Por que vostedes entenden ou pretenden engañar ao xulgado? Por que? Porque lle dan unha información que non é correcta. Para alargar no tempo, hasta que lle viu o exhorto. Entón, cando lle viu o exhorto, entón trémosle pleno. Pero que tuveron
10, 11 meses para traer a pleno. Para traer a mesma proposta non facía falta moito traballo. Ahora igual nos di que problemas técnicos. Mire, este expediente en concreto, desde que a alcaldesa deu instruccións ao firmou a Providencia para elaborar os informes, no mesmo día xa tiña os informes. No mesmo día. Entón, poderlo traer en febreiro, en marzo, abril, cando houve tempo de sobra. Pasa a desidia, pois é o que pasa. Deixamos pasar o tempo, así como tratamos tamén ao personal, a política personal que levan ustedes é perfectísima, pois temos outro claro exemplo de como tratan ustedes ao personal. Outro claro exemplo. Nada máis, non sei se a señora alcaldesa ten ben retirar o punto, nós apoiaremos a retirada sempre e cando a proposta nova sea acorde ao 100% co que recolle a sentenza. E se non o retira, nós vamos votar en contra, e que quede ben claro que votamos en contra, porque a proposta que trae a alcaldesa non recolle o 100% tal como dice a sentenza e tal como o avala o informe da señora secretaria municipal. Partido Socialista. Dado que parece ser que a nosa proposta é ben recibida tanto por BNG como PP, reincidimos na nosa idea de retirar o punto de orde do día e que volva axustado a sentencia. BNG. No documento que figura pola consultoría que fixo este traballo de outubro do 25, na páxina 9, veñen as funcións deste posto e en ningún momento aparece o manexo dese programa, en ningún momento. Entonces, indudablemente, se non aparece aquí, tampouco está valorado. Entón, que se corrixa esa situación e logo que se justifique por que no apartado de especial dificultade técnica por sacar dúas funcións ou unha e media, por decirlo de algún xeito, se pasa de 30 puntos a 3, que se justifique, porque non é justificable. Pois antes de proceder a votación deste punto, porque si se vai votar, o xulgado pide respostas e nos vamos a darlas, despois habrá que volver a negociar o documento e así se fará, pero dende logo este punto se vai votar. A mí me gustaría saber se os documentos que ensina o señor Joaquín non forman parte de ningún expediente, nin están por registros, como estén, ou como se sustraeron, ou como apareceron. É moi curioso. Si é certo que non están no expediente, que nos teñamos, e que curiosamente vostedes, sin estar por registro, pero bueno, tampouco sería a primeira vez, enganar o xulgado, tanto Alex como a alcaldesa, hombre, non nos consideramos tan intelixentes, Joaquín. Non nos consideramos tan intelixentes nin osados de facer semellante cousa. Pensa o ladrón que todos son da súa condición. E de verdade, vostede libre na súa quenda facer o que queira, pero que de maneira sistemática todos os plenos, en vez de falar precisamente do posto, das funcións, se adique a decirlle o PP o BNG o mala que esta alcaldesa e aínda por riba teña usadía de decirlle a Selene e a Marcos, rapaces, donde vos metestes, es que xa me parece, non sei se ousadía ou desesperación, non sei como calificar. Ou paternalismo, sí, tamén suele ser paternalismo. En fin, imos someter a, xa lle digo, co seu tempo faga o que queira e siga mostrando esa desesperación. Non pode pedila, non pode pedila hasta... Eu estou falando, Eu lle pido que cumpla o regulamento e vostede ten que, a petición dun concelleiro, vostede ten que someter a votación a retirada ao longo do día. Se non pido que a señora secretaria non lo aclare. Escenas cotiás de cada un dos plenos onde o portavoz do Partido Popular unha vez máis interrumpe a alcaldesa cando está na súa quenda de palabra. Lle pido que cumpla o regulamento. Obviando unha vez máis que quen preside esta sesión plenaria e quen establece
a orde do día e a Lle pido, vostede preside este pleno, pero vostede é a primeira que debería dar exemplo de cumplir o regulamento. Por lo tanto, vostede ten a obligación de someter. Señora secretaria, lle pido, señora alcaldesa, lle pido que someta. Votos a favor desta modificación. Votos a favor de Movimento Salceda. Abstencións. Votos en contra. Partido Popular, PSOE e BNG. Pasamos, orde, por favor, pasamos ao punto 7, expediente 27-20/2025, aprobación do convenio de colaboración coa Deputación de Pontevedra a través do Servicio de Benestar Social para a presentación do Servicio de Teleasistencia Domiciliaria. Vai defender este punto a concelleira de Benestar e Servicios Sociais, Selene. Ben, pois boas tardes a todas e a todos, os aquí presentes e os que nos vedes ou oídes dende as vosas casas. Neste punto, vimos a tratar de aprobar o convenio de colaboración entre a Deputación de Pontevedra a través do Servicio de Benestar Social e o noso Concello para a prestación do servicio de teleasistencia. Este servicio, como ben saberedes, ten un obxectivo principal que é potenciar a autonomía persoal. Con el búscase conseguir a permanencia o maior tempo posible das persoas maiores ou daquelas que teñan unha situación de especial fragilidade, soidade ou aillamento na súa vivenda ou no seu entorno familiar. Sirve tamén ante aquelas situacións de crise ou de emerxencia dentro ou fora do domicilio. Do mesmo xeito que busca potenciar a autonomía da persoa usuaria, tamén axuda a potenciar esa autonomía da súa familia ou daquelas persoas coidadoras que normalmente adican o tempo a estar pendente pois por si precisase calquera cousa ante unha situación de emerxencia. Gracias a este dispositivo quedarían un poquinho máis tranquilas sabendo que ante unha situación de urxencia ou de necesidade esa persona maior ou dependente pode dar un aviso de xeito rápido e sinxelo. O 1 de decembro vai a rematar a vixencia do convenio actualmente en vigor que ten a Diputación de Pontevedra con aqueles concellos de menos de 20.000 habitantes para a presentación deste servicio de teleasistencia domiciliaria. Aqueles concellos que, como noso, xa somos beneficiarios deste servizo, temos a garantía de poder continuar con el, tras o acordo da aprobación en pleno e a posterior solicitude. No caso de ser aprobada, as veciñas e veciños do noso concello poderán seguir disfrutando deste servicio, ao igual que o poderán facer aquelas novas persoas que así o precisen, sendo, por exemplo, aquelas persoas maiores de 65 anos, persoas con discapacidade que non teñan dereito ao servizo a través do Sistema para a Autonomía e Atención á Dependencia, ou calquera persona que ante unha situación de vulnerabilidade poida precisar este servicio, iso sí, sempre acreditado previamente polas traballadoras sociais municipais. Neste convenio regúlanse os dereitos do Concello das persoas usuarias, mas tamén se deixan recollidas as obrigas, como, por exemplo, a tramitación das solicitudes de teleasistencia, o posterior seguimento das intervencións ou das incidencias, de ser o caso, ou o pagamento do Concello á empresa adxudicataria da parte que corresponda a este Concello. Este convenio terá unha vixencia de 4 anos e poderá ser prorrogado por acordo expreso de ambas partes por un período adicional máximo de 4 anos. Palabras, Partido Popular. Moi boas noites, compañeiros, veciños que estáis aquí presentes e os que nos seguides pola cale de YouTube. Nos, obviamente, estamos completamente a favor deste convenio de teleasistencia, xa estuvemos antes e estamos na actualidade, porque, sen dúbida alguna, mellora a calidade de vida das persoas maiores, reforza a súa seguridade e, sobre todo, a autonomía, permite que reciban atención rápida e persoalizada sin ter que abandonar o seu fogar, é dicir, unha medida que promove, neste caso, o benestar, a cercanía e o envellecemento digno, sobre todo, en povos como o noso. Neste caso, se trata de mellorar a eficiencia da xestión pública, facilitar a utilización conxunta de medios e servicios públicos. O que si pedimos é que, obviamente, se siga mecanismos de seguimento, vixianza e control
da execución, obviamente, deste convenio, dos compromisos asinados tanto polo Concello como pola Diputación de Pontevedra. E o noso voto vai ser completamente favorable. Partido Socialista. Boas noites outra vez. Entendemos que é un convenio que sirve para potenciar a autonomía personal, que ten moitos beneficiarios no noso Concello, que a cuarta vez que se prorroga, basicamente con escasísimos cambios, entendemos que, evidentemente, hai que apoiar. Benega. Ben, a parte do dito polas persoas que interviron sobre o caso, nos lamentamos que un servicio como este, dentro do que son os servicios sociais, este fraccionado por outra administración, non? Aquí estamos nun país onde parece que en cada lugar hai un cacho de servicios, non? A min gustaríame saber en este momento cantas persoas están acollidas a este servicio no Concello e cal é o custe tanto para a achega que fai a Deputación como a achega que fai a persoa usuaria. Segunda quenda, Selene. Ben, no propio convenio e na ordenanza que aprobou a Deputación de Pontevedra, se non está aquí, o 30 de setembro de 2025, se aclara que o 50% do custo o cubre a Deputación. Estou falando de memoria, polo que pode ser que me bailen os datos. O 50% do custe o asume a Diputación e o outro 50% está na responsabilidade de asumilo o Concello, e se o Concello ten unha ordenanza na que pode existir o copago ás persoas usuarias, como é o noso caso deste Concello, pois ese copago sería entre as tres partes, 50% Deputación, 50% Concello e usuario. Esa ordenanza, pois, que é unha ordenanza municipal barema, canto ten que pagar cada usuario dependendo tamén da súa renta. E agora mesmo as cifras non chas podo, dar porque teño que velo no informe dos servicios sociais de memoria, pois non a sei. Partido Popular. Partido Socialista. Tano, de novo. Pasamos, pois, á votación da aprobación do convenio de colaboración coa Deputación de Pontevedra a través do Servicio de Benestar Social para a prestación do servicio de teleasistencia domiciliaria. Votos a favor. Unanimidade. E pasamos ao punto 8, unha moción que aparece recollida na orde do día, moción do Grupo Mixto BNG relativa á reivindicación do día 25 de novembro e a necesidade de incrementar os recursos públicos para facer fronte á violencia machista. Ten a palabra Tano, Salustiano. Presentamos esta proposición relativa á reivindicación do día 25 de novembro e a necesidade de incrementar os recursos públicos para facer fronte á violencia machista con esta exposición de motivos. Neste 2025 fixéronse 18 anos da Lei Galega contra a Violencia Machista aprobada no 2007, despois dun intenso traballo de escoita social. Esta foi unha lei pioneira e vanguardista a nivel europeo. Contemplou a visión da violencia contra as mulleres en todas as súas dimensións e como consecuencia do patriarcado. Ampliou o seu recoñecemento máis aló do ámbito da parella e deseñou medidas integrais de sensibilización, prevención, protección e apoio ás mulleres que a sofren. Desde entón, grazas á presión da movilización feminista e ao esforzo de distintos colectivos, tamén do nacionalismo galego, houbo distintas melloras e puxéronse en marcha recursos importantes. Porén, non é suficiente e o sistema de loita contra a violencia machista en Galicia sofre a desidia do Partido Popular no desenvolvemento do marco legal e os recortes aplicados nos servicios públicos durante as crises económicas. Aspectos recollidos na lei como garantir a atención psicolóxica na atención primaria non son hoxe unha realidade nunha sanidade pública en crise. As axudas económicas son aínda menores ás aprobadas hai case 2 décadas e non recollen o medre da carestía da vida. Non existe unha axuda periódica que inclúa ás vítimas de violencia sexual. Non se garante a formación especializada das e dos profesionais que traballan na cadea de atención á violencia machista.
o ámbito xudicial segue arrastrando unha enorme revitimización, falta financiamento e persoal para os CIN, e en ámbitos estratégicos como o ensino público non hai un verdadeiro plan de educación afectivo-sexual. Eliminouse a materia de igualdade e o Partido Popular intenta impoñer mecanismos de control ideolóxico para restar espazo ás iniciativas feministas de profesorado e estudantado. No verán de 2025 coñecemos un informe demoledor do Consello de Contas no que se avalían as políticas públicas da Xunta en materia de violencia de xénero no período 2018-2022. Entre outras cuestións, este informe sinala que, malia a súa importancia, a Xunta de Galicia son destina á prevención un 3% dos recursos. Ademais, o informe sinala o recorte de persoal e a falta de construción dun sistema público e directo de atención ás vítimas, de maneira que o Goberno galego foi descansando funcións que lle son propias nos concellos, sobrecargándoos ou privatizando servicios. Así, no período 2018-2022, os centros de acollida para vítimas de violencia son entidades municipais ou propiedade de entidades privadas. Tan só o Centro de Emerxencias para Vítimas de Violencia de Xénero é un centro propio. Da mesma maneira, tal e como denunciaron colectivos feministas, profesionais e o BNG, no 2024 a Xunta privatizaba os centros de crise 24 horas para a atención da violencia sexual. Mais de 9 meses despois da súa posta en marcha, a Xunta do PP sigue ocultando a súa información. A privatización, precarización ou carencia de servicios públicos son un obstáculo na loita contra a violencia machista. É por iso que é fundamental tanto acrecentar os recursos económicos para este ámbito como reforzar os servicios públicos. Algo tan sensible como a atención á violencia sexual non pode depender de empresas multiservicio vinculadas ao Partido Popular como Eulen ou OHL, e os graves incidentes coas pulseiras de control telemático no Estado tamén son unha alerta sobre as carencias de recursos que están en mans privadas. Neste 2025 fanse tamén 30 anos da Declaración de Beijing. Hai que recordar que se recoñecía internacionalmente algo hoxe cuestionado abertamente, que a violencia de xénero é un obstáculo para o logro de obxectivos de igualdade, desenvolvemento e paz, e que menoscaba ou impide o gozo pola muller dos seus dereitos humanos e das liberdades fundamentais. Daquela equiparábase por primeira vez a violencia contra as mulleres como violencia de xénero, entendendo esta como unha construción cultural susceptible de ser modificada no tempo a través dos procesos de socialización. Nun contexto de avance e normalización das posicións negacionistas que coincide coa defensa ultraliberal do aleirado dos servicios públicos, urxe unha resposta que aposte por máis feminismo, máis recursos e máis servicios públicos. Temos que denunciar de forma clara e directa que cuestionar a violencia machista é violencia machista e que privatizar e desmantelar os servicios públicos resta capacidade na loita pola igualdade e contra a violencia machista. No 2024 foron asasinadas, segundo as estatísticas oficiais, 5 mulleres en Galiza. Hoxe, máis de 6.000 casos activos en Biogen, e no que vai de 2025 houve varios feminicidios e intentos de feminicidios en Galicia. A violencia machista é unha realidade incuestionable. Constitúe un problema de dereitos humanos e é o principal problema da vida das mulleres e, polo tanto, as institucións deben reaccionar reforzando recursos e servizos públicos. Por estes motivos, a Corporación Municipal do Concello de Sarcea de Caselas denuncia que o negacionismo da violencia machista é unha forma de violencia machista e reafirma o seu compromiso co reforzo dos servicios públicos e o aumento dos recursos do sistema de protección e atención ás vítimas. E, así mesmo, anima a veciñanza da localidade a secundar as mobilizacións do movimento feminista galego. Por todo exposto, o Grupo Municipal do BNG somete a debate esta moción e solicita á Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo: instar a Xunta de Galicia a adoptar as seguintes medidas:
atender as recomendacións e deficiencias sinaladas polo Consello de Contas no seu informe de fiscalización das actuacións para a prevención integral da violencia de xénero na comunidade autónoma no período comprendido entre 2018 e 2022 e, singularmente, pautar o incremento de persoal, o incremento do orzamento destinado á prevención e sensibilización, a planificación dos procesos de contratación e subvencións con publicidade e concurrencia, e a aprobación dun plan estratégico específico para a loita contra a violencia machista. 2. Impulsar un novo marco regulamentario e orzamentario, incrementando a súa contribución para os centros de información á muller, co obxectivo de reforzar e ampliar a rede galega de CIN, facendo especial énfase na creación destes centros naqueles concellos e comarcas nos que actualmente non existen ou están sobrecargados. Impulsar a fixación de rateos mínimas de personal e favorecer a contratación a xornada completa, como mínimo, de todo o persoal que sexa obrigatorio para a acreditación do CIN. E 3. Reinternalizar no sistema público os centros de crise 24 horas para a atención de mulleres vítimas de violencia sexual e blindar a prestación deste servicio con cadros de persoal suficientes para garantir a atención presencial, así como aprobar para a súa posta en marcha no ano 2026 unha axuda periódica específica para as vítimas de violencia sexual. Palabras, Partido Popular. Boas noites outra vez. Dame mágoa que novamente o tanto 8M como 25N sexa un motivo de confrontación partidista, porque a túa moción é completamente partidista, Tano, en vez de ser unha xornada de unidade e compromiso real por parte de todas as administracións e todas as persoas. Mais alá das siglas, o importante é reforzar neste caso as políticas efectivas de prevención, de protección e de igualdade para erradicar así a violencia machista. Creo que hai un claro exemplo en diferencias entre a túa, neste caso, moción a que presenta o Bloque Nacionalista Galego e a que presentamos nós. A nosa exposición de motivos, como se pode comprobar, non é nada partidista, fala da situación real que estamos vivindo e se comenta que ti só faz un breve comentario sobre o problema que supuxo as pulseiras antimaltrato, que supuxeron unha desprotección intolerable para as víctimas, unha frase e todo o demais en contra do Partido Popular. Nós, como se pode observar na nosa moción, instamos ao Partido Popular, danos igual quen goberna a Xunta de Galicia, instamos ao Goberno Central e instamos tamén á Administración local neste caso, porque todas as administracións deben ser implicadas en erradicar e facer, levar a cabo medidas que loiten contra a igualdade e que loiten tamén contra a violencia de xénero. Nós, obviamente, estamos a favor do que instas a Xunta de Galicia, como digo, danos igual que partido a goberne, estamos completamente a favor dos 3 puntos, pero non estamos a favor do que é a exposición de motivos, polo que digo, para nós o 25N non debe ser un día de confrontación partidista, todo o contrario, esa non é a forma de erradicar esta lacra. Entón, nós vamos a absternos neste punto, porque sí estamos a favor, como digo, das instancias que lle faz a administración, neste caso autonómica, pero non estamos de acordo ca exposición de motivos que faz, porque ademais hai medidas que solicitas que xa están postas en marchas, como son axudas e subvencións para víctimas de violencias de xénero, hai axudas e subvencións para empleo e contratación destinadas ao fomento de contratación, neste caso, de mulleres víctimas de violencia de xénero, orde 23 de diciembre de 2024, con convocatoria para 2025. Neste caso, destácanse avances e reducción relativa de algunhas tasas en canto a políticas de oposición de maior execución e fondos e medidas.
É por isto que, como dicía, estamos a favor da exposición das instancias, pero non da exposición de motivos. Por iso o voto do Grupo Popular vai ser abstención. Movemento Salceda, Selene. Ben, nós estamos completamente a favor desta moción. Evidentemente, concordo con toda ela, ¿no? Pero especialmente naquela concordamos o equipo de goberno, que a violencia machista é unha realidade incuestionable, pese a que moitos a día de hoxe siguen cuestionándoa, e que constitúe un problema de dereitos humanos e que é o principal problema da vida das mulleres. Aquí eu creo que me atrevería a dicir a que en calquera lugar do mundo. Coincidimos tamén en que a Xunta de Galicia fai que vai delegando aquelas funcións en moitos casos nos concellos e que chega a sobrecargar aos concellos. Exemplo disto, collo o terceiro parágrafo desta moción que dice que a atención psicolóxica na atención primaria non é suficiente, non chega a atender, non chega a previr, ni chega a atender os casos que se necesitan e acaba sobrecargando nos concellos. Temos o claro exemplo aquí en Salceda de Caselas co programa Apaxar, que atende a certas persoas da nosa vila, e que o tema da violencia de xénero pode chegar a ser un tema candente. Tamén temos o claro exemplo neste mismo parágrafo que dice: en ámbitos estratégicos como o ensino público non hai un verdadeiro plan de educación afectivo-sexual. Quedou recollido no Plan Municipal de Igualdade Efectiva entre Homes e Mulleres, quedou recollido nas palabras dos rapaces e das rapazas cando se fixo aquela mesa de debate no IES Pedrarrubias, queda recollido nas palabras dos directores, orientadores e demais persoal técnico e formado nas mesas de saúde. Todos alegan o mismo. Desde a educación pública e o xeito para chegar aos rapaces, para educar na prevención, para educar en afectividade, en sexualidade correctamente e adaptada ás idades. E desde a Consellería de Ensino e de Igualdade os medios non son suficientes. Neste caso, o exemplo de Salceda de Caselas, de educación primaria, ano pasado, cuarto, quinto e sexto de primaria, que se fixeron 3 sesións por clase co proxecto Ultravioleta, subvencionados co Fondo do Pacto de Estado do Ministerio, e outras formacións que se fixeron con distintas entidades do terceiro sector no IES Pedrarrubias. Eu creo que, tanto a atención psicolóxica na atención primaria como a educación afectivo-sexual nos ámbitos do ensino público deberían ser fundamentais. Eu creo que non deberían descargarse en moitas ocasións como se fan sobre os concellos. O noso voto vai ser a favor e estamos completamente de acordo co que aquí se recolle. Partido Socialista. Analizando na moción o tema de estamos de acordo no tema dunha maior atención psicolóxica, dunha mellor atención aos problemas da violencia machista, dunha maior implicación na educación sexual e a afectividade no ensino, e, por suposto, no que se solicita. Por lo tanto, o noso voto vai ser a favor da moción presentada polo Grupo do BNG. Segunda quenda. Indudablemente é unha proposta partidaria vendo BNG. Non vamos negar cando sexa para debater a vosa que é unha proposta partidaria. A cuestión é onde cada partido quere por as cousas e os puntos sobre os is, non? Nos, nos puntos nos que se insta a Xunta de Galicia a adoptar medidas, non falamos das axudas económicas. Criticamos que as axudas económicas hoxe son menores que as aprobadas no 2007, son menores e sin ter en conta o custe da vida desde aquela. E que neste momento, non se están atendendo as vítimas de violencia sexual. Violencia sexual.
indudablemente, por que a crítica ao Partido Popular? Primeiro, porque o Partido Popular é quen goberna a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia ten enormes competencias na materia, non só directamente na materia, sino na sanidade, no ensino, cuestións íntimamente relacionadas co problema da violencia de xénero. A última, isto é do ano pasado, a última disposición que veu do Goberno do Estado sobre os centros 24 horas é que o Partido Popular faltoulle tempo para privatizalos antes, creo que antes de que sabíase publicado no boletín oficial, non? O sea, nos non acabamos de entender, ou se entendemos, pero en absoluto podemos compartir que cuestións deste ámbito poden acabar para o Partido Popular sendo unha posibilidade de negocio para alguén. E os centros 24 horas están privatizados, quer dizer que alguén está facendo negocio con eles. Alguén está facendo negocio, porque as empresas que van aos servicios públicos non van para perder cartos. Nin lles interesa para nada a maioría delas, realmente, o fondo dos servicios públicos. Van a gañar cartos como parte do seu negocio. Entón, nós temos que criticar o Partido Popular aí. E logo, en materia de educación, é que, bueno, facemos unha referencia ben clara do que é o Partido Popular. Eliminouse a materia de igualdade no ensino. No ensino público hai algún plan de educación afectivo-sexual serio? Non o hai. A última, a deste curso, a pretensión de mecanismos de control ideolóxico nos centros de ensino, que, bueno, o Partido Popular di que non, pero no fondo xa sabemos todos o que significa, non? A ver aquí de que se fala e a ver aquí de que se conta. Efectivamente. Non imos criticar o Partido Popular? Indudablemente. Cada quen terá a súa visión das cousas. Agora, na medida en que o Partido Popular está xestionando a Xunta de Galicia, é quen ten determinadas responsabilidades para nós moi serias a respecto das formas, do fondo e dos mecanismos que temos para enfrentar o tema da violencia de xénero. E temos que poñelos no papel. Partido Popular. Sabemos de sobra quen goberna a Xunta de Galicia, xa pregunta era esa. Con maioría absolutísima e por quinta legislatura consecutiva voso pesar, pese a que teñades a mesma candidata intentando gañarlle aos nosos candidatos. Non pasa nada. Sabemos de sobra se a pregunta era esa. Como dicía, é unha mágoa que isto se convirta nun debate partidista en vez de afondar no debate real que nos compete, que é a loita contra a violencia de xénero. Nós somos conscientes de que hai moitos erros por parte da Administración Autonómica da Xunta de Galicia e dame igual que a goberne un goberno do Partido Popular. Como miras, na nosa moción, nos instamos a Xunta de Galicia a facer moitas mellores, pero pareceme irreal que en ningún momento menciones ao goberno de España, que é do Partido Socialista, co voso voto a favor, e que o único que haxa nesta moción é unha mínima frase sobre as pulseiras e o defecto das pulseiras antimaltrato que supuxeron a desprotección intolerable para as vítimas. Creo que non só a Xunta de Galicia é a que ten que facer melloras en materia de igualdade e violencia de xénero, porque cada día hai que mellorar, cada día hai que avanzar para conseguir erradicala. Ten que facer melloras a administración local e ten que facer melloras a administración estatal, neste caso. Como dicía, nós estamos a favor das túas instancias porque consideramos que a Xunta de Galicia ten que mellorar e ten que adoptar medidas como ti comentas, pero, obviamente, votamos en falta que non instes a outras administracións locales gobernadas por outros partidos que non sexa o Partido Popular. Serene, queres usar a segunda quenda? Partido Socialista. Tano, tes o turno de peche. Pasamos, pois, á votación da moción do Grupo Mixto BNG relativa á reivindicación do 25N e a necesidade de incrementar os recursos públicos para facer fronte á violencia machista. Votos a favor? Votos a favor de Movemento Sociedade PSOE BNG. Abstencións? Abstención do Partido Popular.
Nesta parte resolutiva, gustaríame, como xa anunciei, votar ou presentar un punto máis, anunciei na comisión informativa, trátase da aprobación do proxecto de obra do Consorcio de Augas do Louro, denomínase proxecto constructivo para execución das actuacións tipo B, tipo C do PERTE do Louro. Argumento motivo da urxencia, a aprobación por parte de cada concello para inmediata posta en marcha dos traballos, faise necesaria, aprobouse no Consorcio do Louro e temos a obriga de pasalo por cada un dos plenos ou a través de decreto, como fixo Porriño, a aprobación deste proxecto. Este proxecto de moito diñeiro, máis de 3 millóns de euros, ten un moi curto prazo de execución, 6 meses, precisa, ademais, como vos decía antes, contar coa aprobación do comité do Consorcio do Louro, que xa foi aprobado, e de cada un dos 4 concellos, Mos, Porriño, Salceda e Tui. O proxecto foi remitido o 23 de outubro, hai escasos 4 días hábiles, en tempo real, para que os técnicos puderan elaborar os informes, e esta alcaldesa volo presentara na comisión que se celebraron o luns. Se ben é certo que nesa comisión xa vos falei de traer este proxecto a pleno, e o día seguinte, o martes, xa estaban elaborados os informes e postos a vosa disposición no expediente plenario para que os puidesedes consultar. Quixemos traelo a este pleno pois para apurar eses prazos, non estamos sin disposición de perder ni un solo euro desa subvención concedida. Este é o pleno ordinario, necesitamos aprobalo canto antes. Si esperamos o extraordinario, ademais, conlevaría un gasto e, bueno, como xa vos informei na comisión, tiña intención de traelo a este pleno pola vía da urxencia. Outros concellos optaron por facelo por decreto, pero nos creíamos que o axeitado era traer esta sesión plenaria para a súa aprobación. Este é o motivo da urxencia e vou someter a urxencia a votación. Votos a favor da urxencia? Unanimidade. Pasamos, pois, a debatir este proxecto, esta proposta. Deciros que a aprobación deste proxecto está dentro dun PERTE, un proxecto que mellora, un proxecto estratégico que mellora sustancialmente a economía dunha contorna, está dentro dos enmarcados no Ministerio, dentro do plan de recuperación, transformación e resiliencia, os famosos Next Generation, que seguro que vos sonan. Son fondos europeos distribuídos polo Ministerio. Nesta ocasión, a solicitude, esta é a segunda vez que se intenta dentro do Consorcio do Louro, pois obtivo a mellor puntuación de Galicia, foi o proxecto mellor valorado, con un importe total de subvención de 4.700.000 euros para a inversión nos 4 concellos. Este proxecto na súa totalidade ten 3 bloques e hoxe traemos un deles para a súa aprobación. Esta parte está valorada en 3.574.817,99, o orzamento de execución material é de 2.482.684,90 euros, dos cales 500.567,69, un poquinho máis de medio millón de euros, corresponden a Salceda. Este contrato vai servir para a digitalización do ciclo da auga, son ferramentas tecnolóxicas que, entre outras cousas, nos van permitir dar resposta ás incidencias moito máis rápido, avisar de fugas, reducir perdas, reducir consumos eléctricos, mellorar a eficiencia e a sustentabilidade, moitas melloras que se van realizar coa inversión destes fondos. Unha importantísima inversión para os 4 concellos, sobre todo nos pensando en Salceda, medio millón para modernizar o noso abastecemento e o noso saneamento, que se suma a esa outra parte do PERTE de 226.000 euros que tamén lle foi concedida a Salceda para a redacción de proxectos de saneamento. Palabras, Partido Popular. Según escoita atentamente o que acaba de decir a señora alcaldesa, dá a sensación de que está encantada de formar parte do Consorcio do Louro.
que é todo fantástico, que gracias á súa aportación e á súa presencia isto vai vento en popa, que trae inversións para a Salceda, etc. E todo ese autobombo que a esquerda populista sempre é unha auténtica experta, non? Pero, señora Dolores Castiñeira, unha vez máis a incoherencia e a súa falta de escrúpulos políticamente falando a retratan, verdade? Se non chegase polo Partido Popular neste pleno e o Partido Socialista en aquel entón, do que vostede era socia de goberno, os estatutos que rixen o Consorcio do Louro non estarían aprobados. Porque vostede, unha vez máis, e o seu grupo daquel entón, unha mostra de lealtade non só co socio do goberno que unha vez máis pois públicamente o fixo, pero logo tragaron, señores do Partido Socialista. Unha vez máis, vostedes critican unha cousa e logo votan e fan o contrario. Hoxe mesmo así o fixeron, unha cousa na comisión e outra diferente no pleno. Pero non pasa nada, o Partido Socialista na súa máxima expresión e así actuaron nos últimos 17 anos no Concello de Salceda, a pesar de que en moitas ocasións pois denostaban políticamente sempre falando pois a Movemento Salceda, os seus representantes, os seus concelleiros, o exalcalde, a alcaldesa actual, por todo o que lles fixo e lles fixeron a vostedes e os seus compañeros anteriores que representaban o Partido Socialista, pero, sin embargo, logo apoian o Movemento Salceda. Digo isto porque, sendo certo o que se trae a pleno respecto da inversión que ven para o Consorcio do Louro dos fondos europeos, pois hai que recordar o pasado reciente, como digo, os estatutos dese consorcio non estarían aprobados en vigor se o pleno da Corporación de Salceda de Caselas, porque así tiña que ser polas 4 corporacións que formamos parte do consorcio, non os aprobase. E o Movemento Salceda non os apoiou. Con isto, manifesto en nombre deste grupo mayoritario de corporación que vamos a votar a favor de que, ao igual que estou seguro que o farán o resto da corporación dos 3 concellos restantes, poidan chegar ao noso consorcio pois estes fondos, non? Pena, señora alcaldesa, que tamén non traia por urxencia moitas cousas e non aproba por decreto. E si agora é pertinente para esta cuestión que nos alegramos que así o fixese. Por lo tanto, aplícose conto de todo aquilo que pode vir a pleno antes de aprobar por decreto o faga e non se excuse moitas veces nos técnicos ou nos tempos. Que é raro, non? Hoxe non dixo nada dos tempos criticando outras administracións cando realmente os tempos son os que son, igual que outras administracións públicas de outras índoles con representantes políticos de outros partidos políticos no poder. Dito isto, e para rematar, o noso voto vai ser a favor de que veñan eses fondos europeos de inversión para o Consorcio do Louro que nos vamos a beneficiar os 4 concellos e, lóxicamente, os veciños de Salceda de Caselas. Partido Socialista. Pouco que dicir, simplemente entendemos que é positivo, por lo tanto, imos votar a favor desta proposta. Grupo Mixto BNG. Ben, tal vez conveña lembrar que estes fondos que veñen de Europa ao final ímolos pagar todos. Por iso que cando os fondos se xestionan para mellorar a vida directamente da xente hai que estar contentos, hai que aplaudir, porque levamos uns 3 anos escoitando como se reparten cartos para arriba e para baixo a grandes empresas que teñen grandes beneficios, como se fan préstamos con eses cartos, todo iso volo pagar todos nós. Por iso, cando chega unha cantidad de cartos como esta que atende o noso proxecto pretende favorecer o Estado de protección do dominio público hidráulico, mellorar a eficiencia dos servicios reducindo alivio do sistema de saneamento, optimizando o consumo enerxético, optimizar a xestión do ciclo integral da auga. Indudablemente estou pensando que son cartos para unha mellora directa da calidade de vida da xente dos nosos veciños e veciñas. Entón, hai que alegrarse de que de cando en vez, efectivamente, veñan cartos para o espacio público, donde a cidadanía, que é a que vai pagar todos os cartos, vexa unha afección directa na súa calidade de vida
en relación con estes cartos que tan xenerosamente se están dando, non? Daí que non esquezamos, eu creo que xa dixen en este salón de plenos en algún momento, non esquezamos de que eses cartos que se están repartindo, eses miles de millóns, ímolos pagar todos, non sale gratis. En todo caso, en cuestións como estas é onde hai que agradecer que a cidadanía se dé conta de que cartos públicos para directamente favorecer a súa calidade de vida, mellorar a súa calidade de vida, hai que aplaudir proxectos como este. Moi ben, pois antes de proceder á votación, a min me parece unha pena que non te alegres de que por unha banda máis de 500.000 euros veñan para a Salceda, ademais dos 226.000 para a redacción de proxectos de saneamento. Seguramente, bueno, debe ser porque son eu e non che caiu en gracia, non tes a mesma percepción de que Nidia, Alejandro ou Enrique Entui non xestionaron o suficiente como para merecer estes fondos. Non sei moi ben que teñen que ver a aprobación dos estatutos co reparto dunha subvención procesa solicitada para o PERTE de fondos europeos. Bueno, vostede mezcla churros con merinas. Eu, dende logo, estou moi contenta polo traballo do equipo técnico do Consorcio do Louro, que agora sí, por fin, conseguiu este superproxecto, que, como decía ao principio, de máis de 4,7 millóns de euros para os 4 concellos, supón unha cantidade moi elevada para mellorar a calidade de vida dos nosos veciños e veciñas. Votamos, entón, a aprobación deste proxecto de obra do Consorcio de Augas do Louro, proxecto construtivo para a execución das actuacións tipo B e C do PERTE do Louro. Votos a favor? Unanimidade. Temos outro punto que non entrou na parte resolutiva por chegar fora de prazo, que nos gustaría debatir, a moción de Cía Correos que presentou Suso Represas. Nos recollemos os partidos políticos que formamos a corporación, Movemento Salceda, Partido Popular, PSOE e BNG, fixemos nosas, hubo acordo, hubo unanimidade, e como hai representación precisamente de Cía Correos neste salón de pleno, gustaríame que forades vos quen ler a moción e quen ademais a defendese. Despois pasaría ya quen dá de palabra a cada un dos portavoces da corporación. Suso? Non, hai que votar a urxencia. Está preguntando Santi, o portavoz do Partido Popular, se está dentro da parte resolutiva. Xa dixo no comezo que non estaba. Hai que votar a urxencia. Sí, a moción sempre está dentro da parte resolutiva. Votamos a urxencia da moción de Cía Correos. Votos a favor, unanimidade. Suso, cando queiras, pasamos che o micro para... Non, tela aquí. Boa noite a todas e a todos. No nome do sindicato CICO, compañeiros e compañeiras de Correos do Porriño, moitas grazas por atender a todos os grupos, por atender a nosa moción dirixida a este Concello. Dou lectura, entón. De acordo e o amparo do previsto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réximen Xurídico das Entidades Locais e no Regulamento Orgánico Municipal do Concello de Salceda de Caselas, os grupos municipais de Movemento Salceda, PSDG, PSOE, Partido Popular e Grupo Mixto, BNG, desexan someter a consideración do Pleno a seguinte moción. Exposición de motivos. O Grupo Correos, Sociedade Estatal de Correos e Telégrafos na súa denominación completa, é unha sociedade mercantil estatal cuxo cometido principal é, como é sabido, fornecer o servizo postal universal en todo o Estado. O grupo é, na actualidade, a principal empresa pública estatal, tanto en dimensión da súa rede como en número de persoas empregadas, a pesares do beixón en personal que se ten dado nos últimos 15 anos. Correos é unha das poucas empresas públicas que sobreviviron á vaga privatizadora iniciada nos anos 80, máis recentemente no tempo as sucesivas reestruturacións do grupo ou a adaptación da legislación estatal a unha directiva europea parecen ir anunciando o camiño cara a denominada liberalización.
é dicir, privatización do servizo postal o mesmo que noutros servizos públicos. Si ben é certo que os acontecementos ocorridos nos últimos anos, pandemia, perda de control de empresas esenciais para o Estado como Movistar, puido facer repensar as decisións. O certo é que a día de hoxe o Estado non ten unha ruta clara do que quere facer con Correos e como abordar unha situación que supuxo cambios no mundo das comunicacións. Mentres países do noso entorno como Francia abogaron por atender debidamente o campo da paquetería, o Estado español destinou esforzos a crear unha empresa paralela á matriz Correos, creando Correos Express, infrinxindo numerosos incumprimentos en materia laboral, para que esta filial desenvolva o traballo de paquetaría, mentres a matriz está sen carga de traballo. Por outra parte, mentres os Correo francés dispón de unha entidade bancaria propia e unha entidade aseguradora propia que lle supuxo reverter a caída de ingresos do sector postal tradicional, aquí o 23% da poboación no Estado ten dificultades hoxe para acceder a un servicio bancario. E, sen embargo, a Administración estatal negase a recuperar Caixa Postal. Recordo que, para xente máis moza, que Caixa Postal era unha entidade bancaria pública que tiña Correos e que desapareceu, foi vendida ao Banco Bilbao Vizcaya pois no século pasado aínda, non? E tamén engadir que non só hai un 23% da poboación en todo o Estado que ten dificultades para acceder hoxe ao servicio bancario, sino que hai un 13% de poboación que ten dificultades para acceder ao servicio postal. Continuo. Sen embargo, a Administración estatal decía négase a recuperar Caixa Postal e mentres os empregados públicos fan traballo para empresas privadas como AXA, Banco Santander e outras e antes como ocorriu co Deutsche Bank. A unidade do Porriño abrangue os términos municipais do Porriño, Salceda de Caselas e unha pequena parte do concello de Mos. Conta tamén cunha rede composta polas distintas oficinas de atendemento ao público, unha en cada un dos 3 concellos, abertas de luns a venres en Salceda e Mos en horario de mañán e todo o día na do Porriño. A día de hoxe consta de 17 prazas para atender o reparto despois de que recentemente se houvesen suprimido 4 prazas. 3 de mañán e 1 de tarde, pero non conformes con recortar 4 plazas, seguen sen cubrir as ausencias derivadas de baixas, vacacións ou permisos, o que representa que persoal efectivo en moitas datas fosen 14 persoas. Tal é así que durante o verán as 3 seccións de reparto a pé no centro urbano do Porriño estiveron sen cubrir. Feito que segue a acontecer en esta data con 2 das seccións. Todo este modo de actuar leva consigo que o servicio non salga o día, como se reflexa nas estadísticas da unidade. Paquetes que chegan con retraso, citas médicas despois da data de citación e citas xudiciais despois do día ou notificacións administrativas fora de prazos. En este sentido, engadir tamén que Correos acaba de ter unha sentencia condenatoria, que é certo que está recurrida, pero de entrada xa ten unha sentencia condenatoria e non é a primeira na que lle condean a pagar 4 millóns de euros por non cumprir a lei de procedimento administrativo con respecto á entrega de notificacións do xulgado, de Seguridade Social, Facenda, Tráfico, etc. Este feito acredita que a situación da unidade non é axeitada para desenvolver o traballo dentro dos índices de calidade que a Correos se lle exixe e para cumprir cos parámetros da legalidade. Durante o verán, a sección sindical da CIGA en Correos denunciou públicamente que este servicio non conta co persoal suficiente para atender a cidadanía usuaria, xa que non se están a cubrir postos vacantes por baixas, vacacións e outras ausencias justificadas. Esa falla de persoal provocou unha situación de gran sobrecarga de traballo, incrementando a presión sobre as persoas en activo. Na actualidade, as compañeras e compañeros da unidade de reparto do Porriño manteñen accións de protesta ante a persistencia de Correos e non cubrir as prazas con ausencias. Débese ter en conta, ademais, que esta unidade abrangue unha zona en constante crecemento, cunha poboación que na actualidade pasa dos 30.000 habitantes, ademais conta cunha extensión que se achega aos 100 km cuadrados, factores que hai que considerar, pois a hora de cuantificar a carga de traballo non só influe o número de envíos, senón está tremendamente condicionada pola extensión. Outro aspecto a ter en consideración é a presenza de 4 polígonos industriais no seu ámbito que presentan unha expansión considerable e contribuen a incrementar o volumen de traballo do servicio de Correos. Non só influe os polígonos
instalados nas zonas do concellos de Salceda e de Porriño, senón incluso o polígono da Veigadaña en Mos tamén ten incidencia no servicio postal que depende da oficina de Porriño, entre outras cousas, porque a oficina de Puxeiros está pechada de tarde, co cual, se queren acceder ao servicio postal de tarde, teñen que acceder ao servicio postal da oficina de Porriño. En canto ao servicio, a cartería desta zona carece de unidade de urxentes, de modo que todo tipo de envíos pasa polo mesmo persoal, cada vez máis escaso. Tampouco conta con ruteiros, persoas encargadas de programar repartos e entregar o correo nun punto de encontro depósito para que o reciban e recollan as persoas que reparten, que poida axilizar e facilitar os repartos a través da entrega ou buzóns de alcance. Neste contexto, é un erro por parte da empresa aplicar un criterio baseado exclusivamente na pérdida de volumen de envíos para establecer o cadro de persoal necesario, xa que os datos que anteceden son contrastables e acreditan factores que influen de maneira manifesta á hora de desenvolver o traballo. Por outra parte, a empresa está a introducir de xeito forzado novos servicios no rural con criterios exclusivamente comerciais que engaden maior presión e carga de traballo a un personal xa saturado. A situación descrita redunda nun peor servicio público postal para o conxunto da veciñanza dos concellos do Porriño e Salceda, ademais de nunhas peores condicións laborais para os traballadores e traballadoras. Un deterioro na calidade do servicio que antes que Correos xa vimos noutras empresas, organismos e servicios públicos logo privatizados. Ao final, como sempre, ademais do personal e a cidadanía usuaria a prexudicada. Polo tanto, por todo o anteriormente exposto, proponse ao Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos: trasladar ás traballadoras e traballadores das unidades de Correos do Porriño o apoio do Concello de Salceda ás súas demandas laborais no sentido de dotala do persoal, recursos materiais e medios técnicos necesarios para a prestación dos servicios postais en condicións de mellor calidade. Demandar da Dirección da Sociedade Estatal e Correos e a adopción de todos os recursos necesarios humanos cubrindo en todo momento as ausencias e materiais en orden a garantir a prestación dun servicio postal universal público e de calidade en toda a unidade do Concello de Salceda de Caselas para poder realizar o reparto os 5 días das semanas, garantindo a contratación de persoal suficiente. A dotación de máis persoal na oficina de atención ao público de Salceda para que a cidadanía non teña que estar a sufrir esperas e a ampliación de horario para prestar atención en quenda de tarde. Manifestar a firme aposta porque Correos siga a operar como servicio postal universal de carácter público frente a calquera tentativa privatizadora presente ou futura. En este sentido, simplemente engadir finalmente que supoñemos que se durante a pandemia o Estado nos declarou empresa esencial, que a día de hoxe debemos seguir sendo esenciais. Nada máis e moitas grazas a todos de novo. Gracias a ti, Suso. Vamos a pasar a unha quenda de palabras. Eu escoitaba a Suso atentamente. Me quedo coas cifras. 14 persoas para 100 kilómetros. Unha poboación de 30.000 habitantes. Sale por cada un dos carteiros e carteiras a 2.000 persoas. Tendo en conta, ademais, que nos 3 concellos nos que dá de servizo Porriño, Salceda e Mos contamos con polígonos industriais. Ou sexa, é tremenda a situación de Correos que, ademais, vivimos o seu deterioro de maneira progresiva ano tras ano. E no Concello de Salceda, máis directamente, e no rural, todavía máis. Lembro un ano que hubo unha convocatoria de emprego no Concello e que as notificacións non chegaban a tempo porque coincidiu nunha etapa de verán e non chegaban a tempo porque non había persoal e non se cubriran as baixas. Esa é un solo exemplo do que acontece cando se precariza un servizo. Partido Popular? Efectivamente, señora alcaldesa, efectivamente. Aplico ese conto. Nada, simplemente, tal como quedou de manifesto a nosa adhesión a esta moción, pois facernos, pois, digamos, nosas as verbas que acaba de manifestar o representante sindical de Correos, e que as reivindicacións que hoxe aquí vamos a aprobar unánimemente pois teñan atendidas e que ese servicio, como se ten dito, tan esencial, históricamente vinculado pois a Galicia e a España, pois perdure no tempo e que dunha maneira ou de outra internamente pois se buscan mellores
mecanismos de xestión para que, por un lado, sea sostenible no tempo, non entre, pois, lóxicamente, en números vermellos como está, e que pois, se retome pois, logo, basicamente, a través de os acordos, o diálogo, as propostas de uns e de outros, pois as mellores solucións para, como digo, unha viabilidade perdureira no tempo e que, por suposto, iso todo signifique pois, máis e mellores servicios á ciudadanía que, en fin, é a postre para que está pois, un servicio como Correos a nivel do Estado, non? Por lo tanto, para rematar, pois, agradecer pois, ás persoas que a diario pois, bueno, sacrifican, lóxicamente, por unha retribución, pero tamén moitas veces non tan recoñecida pois, a labor que fan pois, polos barrios, polas parroquias e polos nosos concellos o reparto desas notificacións, desas cartas, que é certo que non son tantas como aqueles tempos onde non había as novas tecnoloxías, pero mudaron pois, hacia outros servicios que hai agora mesmo. E, como digo, pois, ese agradecemento a todas as persoas, a todas as mulleres e homens que traballan nesta empresa e que, en definitiva, pois, siga para adiante o servicio de Correos. O noso apoio a esta moción, a estas reivindicacións que no día de hoxe se trae a este pleno municipal. Partido Socialista. Bueno, o noso apoio, igual que os restantes grupos da corporación, a reivindicacións de Correo e, sobre todo, bueno, datos importantes que falan, por exemplo, do 23% de cidadáns que teñen problema de acceso ao servicio bancario. Igual non o notamos nesta zona, pero si en zonas do rural, a mítica caixa postal que hai anos que foi privatizada, pois, bueno, podría ser unha maneira de achegar iso a moitos municipios e concellos, non o noso, que entidades bancarias aínda temos, aínda que a veces saturadas, e podría ser unha solución moi intelixente a concellos onde non hai entidades bancarias. E, por suposto, agradecer o traballo dos traballadores de Correos, que dificilmente e con moita precariedade intentan atendernos a todos os que estamos no seu ámbito de actuación. Salteime a quenda do portavoz de Movemento Salceda. Alex? Bueno, todo o noso apoio, evidentemente, a esta moción e sobre todo as persoas, ¿no? que bueno, creo que coincidimos os 4 grupos neste tema, ¿no? Ao final, un servizo tan bonito, ¿no? E un servicio que serviu de tanto como de Correos dende seus inicios, cantas comunicacións traía o carteiro do outro lado dos mares e dos océanos e que, bueno, pois por modas e por tecnoloxía foi derivando en outro tipo de cartas, pero que sigue sendo un servicio esencial que bueno, que esperemos que siga sendo un servizo público e que todo o noso apoio a esas persoas que están facendo o traballo día de hoxe no Concello. Bueno, xa vimos denunciando durante anos esta situación, ¿no? Sempre solicitando unha oficina máis grande en Salceda, contar con reparto propio en Salceda, pero bueno, a verdade é que foi o contrario. Esperemos que polo menos non sigan esperando as condicións, ojalá melloren, pero esperemos que non sigan esperando as condicións e nada, e a verdade é que darvos moito ánimo e que vaya mellorando a cousa. Grupo Mixto, BNG. Ben, a min casi todas as empresas públicas, cando queren empezar a enfocar o camiño da privatización, casi todas fan o mesmo, teño todas o mesmo estilo, non? Empézase por deteriorar o servizo e logo, cando o servizo está deteriorado, pois ou se privatiza ou se elimina. A min isto lembrame cando Renfe hai algo máis de 20 anos empezou a mudar os servicios dos tres de Ourense a Vigo e como logo non lle servían a ninguén porque os horarios novos non cadraban coas necesidades da xente, pois empezas a retirar servicios, non? Que se pechan as estacións. Isto forma parte da peste das privatizacións e servicios tan básicos que se poden están dentro dos servicios universais públicos como é Correos, xa leva anos con un deterioro ben intencionado, indudablemente para favorecer o que? Pois actividades privadas alrededor das actividades que debía desenvolver Correos. Chama a atención
que mentras a propaganda na televisión de Correos nos fale do papel que fai o personal de Correos en canto a ser os elementos de socialización nos lugares máis afastados da xeografía en calquera lugar, e resulta que logo o outro dicía que o coronel non ten que lle escriba, pero dá igual, escribíalle pero non lle chegaba a carta porque non chegaba ao carteiro, non? Entonces, a verdade é loable que o personal de Correos sexa o primeiro en defender a propia institución como tal que é Correos, e en todo caso, da parte do BNG, todo o noso apoio. Votamos, pois, esta moción. Votos a favor da mesma. Unanimidade. Outro dos puntos que non estaba na parte resolutiva por non chegar a tempo é a moción do 25N presentada polo Partido Popular. Temos que votar a súa urxencia para o seu debate. Votos a favor. Unanimidade. Defende a moción. Ana Cristina. Debido a que a exposición de motivos foi comentada xusto anteriormente, vou ir ás instancias que se propoñen. Neste caso, o Grupo Partido Popular propón o seguinte acordo: instar ao Concello de San Cidade de Caselas a mellorar a capacidade da detección temperá de todos os tipos de violencias contra as mulleres e os menores de todos os recursos municipais e en coordinación coa Policía Municipal e os servicios sociais e sanitarios, facilitar na medida do posible a formación do persoal municipal e en especial daqueles que teñan a atención ao público para detectar os posibles casos de violencia encuberta, promover campañas para os concellos que non forman parte do sistema de seguimento policial ás vítimas de violencia de xénero, Biogen, se integren no mesmo, desenvolver campañas divulgativas e preventivas de xeito continuado contra todo tipo de violencia de xénero, con especial incidencia ás dirixidas á poboación infantil e adolescente, en coordinación coa comunidade educativa, promover a través de centros municipais para a mocidade accións dirixidas a este colectivo para a prevención da violencia machista e a promoción da igualdade, impulsar as mesas locais de coordinación interinstitucional contra a violencia de xénero en colaboración coa Xunta de Galicia como instrumentos para optimizar a cooperación de todas as institucións e entidades implicadas na loita contra a violencia de xénero. 2. Instar ao Goberno de España a impulsar medidas para fortalecer o sistema Biogen 2, garantindo a súa eficacia real na protección das mulleres víctimas de violencia de xénero, asumir as responsabilidades ante o gravísimo fallo no sistema de control de pulseiras antimaltrato vinculadas ás ordes de afastamento en procesos de violencia de xénero denunciados recentemente pola Fiscalía, realizar unha auditoría independente para coñecer a dimensión da gravidade do ocorrido no fallo das pulseiras antimaltrato, co obxectivo de depurar responsabilidades, dispoñer de toda a información e evitar que algo así volva a suceder no futuro, garantir a protección das vítimas de violencia de xénero cuns dispositivos telemáticos seguros, fiables e realmente útiles que den información veraz en todo momento, axudando as mulleres víctimas a superar en situacións con confianza e seguridade, incluídas as mulleres que viven en contornas rurais, poñer en marcha todas as medidas en cumprir do Pacto de Estado contra a violencia de xénero, especialmente relativas á modificación do Código Penal, Lei de Enxuciamento Criminal e a aprobación da Lei de Trata e a Explotación de Persoas, adoptar medidas concretas para paliar a victimización de mulleres e menores froito da aplicación da Lei Orgánica 10/2022 do 6 de setembro de garantía integral de liberdade sexual e, último, poñer a dispor das comunidades autónomas, singularmente de Galicia, recursos necesarios para seguir impulsando plans de prevención e detección dos delitos de violencia de xénero, trata e explotación de seres humanos. E 3. Instar a Xunta de Galicia a elaborar un marco de actuación para previr, detectar e actuar ante calquera manifestación de violencia de xénero que poida estar a sufrir unha nena ou unha muller con discapacidade, fomentar os recursos, servizos e prestacións existentes a dispor das víctimas de violencia de xénero, como as axudas directas periódicas, as axudas para darlle solucións habitacionais, as axudas para a inserción laboral
do fin de que logre unha plena independencia do seu agresor, atención psicolóxica e asistencia xurídica gratuita. Poñer en marcha o Plan Integral de Actuación para as Renovacións e Impulsos dos CIM de Galicia co fin de impulsar a súa actividade, optimizar este recurso e adaptalo á evolución das dinámicas sociais e ás necesidades de funcionamento. E último, fomentar a rede galega das entidades locais contra a violencia de xénero. Como comentei na anterior moción presentada polo Bloque Nacionalista Galego, creo que o debate non debe ser partidista, senón que todos debemos estar de acordo en que todos temos que apoiar medidas de prevención e fomentar a igualdade e a loita contra a violencia de xénero. Como xa nombrei anteriormente, creo que nos instamos a todos os grupos políticos e a todas as administracións, goberne quen goberne, sobre todo a nosa, como ben se viu, instamos a Xunta de Galicia a fomentar e a levar a cabo medidas para a prevención e erradicación da loita contra a violencia de xénero, e moitas das medidas que ti comentaches na túa moción, Tano, non xa dixemos que cas medidas estábamos de acordo, de feito, algunhas delas nós tamén as instamos, neste caso, a Xunta de Galicia, e sen máis, como xa debatimos anteriormente, a moción cunhas instancias parecidas, deixamos a vosa disposición. Movemento Salceda, Selene. Ben, penso que todas e todos os aquí presentes coincidimos en que se debe erradicar a violencia de xénero. Creo que aí estamos todos e todas de acordo. Mas tamén penso que as visións e as opinións partidistas son as que axudarán a tomar as decisións tras chegar a acordos que van a encamiñar as medidas que den solución ao problema. Sin opinións diferentes, sin debate, sin acordos, non se toman medidas claras e non se soluciona o problema. En canto ao apartado ao que se insta ao Concello, son 7 puntos os que se insta ao Goberno de España. Ao Concello son 6 puntos, instase ao Goberno de España en 7 puntos e instase a Xunta de Galicia en 4 puntos. A concelleira pois dáballe importancia que se inste a toda a mellora do tratamento da violencia de xénero a todas as administracións, pero sí que é certo que vexo que non se solicitan na mesma medida a todas as administracións. En canto a que a nós nos compete, na que temos un peso directo, que é a do Concello de Salceda, ou estamos de acordo co primeiro apartado de mellorar a capacidade de detección temperada de todos os tipos de violencia das mulleres e dos menores. Creemos, con todos os recursos municipais, creemos que o traballo en rede é fundamental e, sobre todo, se o traballo entre a nosa administración está coordinado, pode ser podese sacar moita máis rendibilidade, así que traballaremos, por suposto, na mellora deste punto. No segundo aspecto, falan vostedes da formación do persoal municipal para poder atender ao público e identificar posibles casos de violencia, punto no que tamén estamos de acordo. Creemos que a formación é fundamental, debemos estar formados para coñecer a realidade, para coñecer como actuar ante ela. Por iso, cando se organizou unha formación para o persoal municipal, os concelleiros e concelleiras deste goberno asistimos a esas xornadas formativas para aprender e mellorar en todo que na nosa man este sobre a igualdade. Unha pena que os concelleiros do Partido Popular non asistisen. O punto 3, en canto a promover campañas para que os concellos que non forman parte do sistema de seguimento policial de vítimas de violencia de xénero, Biogen, se integren no mesmo. Salceda, como ben se indica nesta moción, xa forma parte do sistema de Biogen, foi unha das primeiras da provincia de Pontevedra.
Creo que non está na nosa man encabezar este tipo de campañas de promoción de adhesión aos diferentes concellos, creo que lle toca a outras administracións. O que sí está claro é que desde este concello estaremos aí para tender a man a outros concellos que irán dar o paso, consultar, compartir experiencias que poidan ser útiles, evidentemente a apoiar, a compartir con outros concellos en todo o que poida axudarlles a tomar a decisión de formar parte deste sistema no que queremos firmemente. Apartado 4, desenvolver campañas divulgativas e preventivas de xeito continuado en coordinación, para a xuventude ou infancia, en coordinación coa comunidade educativa. Xa o estamos facendo, xa se ven facendo. Creo que a coordinación é maravillosa. Desde aquí tamén agradecer a predisposición dos equipos directivos e da comunidade educativa en xeral, non só equipos directivos, sino tamén AMPAs e outras asociacións, porque a verdade é que o poñen moi fácil neste sentido. E xa por rematar coa nosa parte, en canto a impulsar mesas locais de coordinación interinstitucional, certo que aquí xa se fai a mesa local sobre violencia de xénero, onde participan outras institucións como a subdelegación do Goberno, e estaríamos dispostos a facelo tamén coa colaboración da Xunta de Galicia, así como con todas as entidades que queiran sumarse ao traballo en rede para mellorar e para erradicar a violencia de xénero. En canto ao apartado que insta o Goberno, vemos que se focaliza sobre todo na temática da gravidade do ocorrido cos fallos das pulseras antimaltrato. Entendemos a preocupación por un problema tan sensible, xa que a protección da víctima de violencia de xénero debe ser unha prioridade absoluta e consideramos que a realización dunha auditoría para coñecer a dimensión da gravidade do ocorrido, do fallo destas pulseiras antimaltrato, podería ser positiva, sobre todo de cara a evitar que algo así poida suceder nun futuro. 5 minutos e medio, Selene. Perdón. Finalmente, no último apartado, que decía a concelleira que defendía a moción que o Partido Popular decía sobre a moción do BNG que era unha moción partidista e que a súa non era. Eu creo que claramente si o é, e non creo que tampouco iso sexa algo malo. O Partido Popular é un partido e debe ter opinión, voz e voto, e, por tanto, aquí se ve. Focalizan vostede moito no segundo apartado, instan ao Goberno de España falando de que cumplan e de que implanten as medidas que aínda non fixeron, cando temos unha administración máis preto dos concellos e dos cidadáns que a Xunta de Galicia, a que casualmente non se insta e non se dirixe para que cumplan, senón que se propoñen aspectos novos, cando eu creo que hai moitas cousas que deberían cumplir que aínda non fan. Partido Socialista. Entendemos que todas as reivindicacións desta moción son lexítimas, independentemente de que, evidentemente son dun partido, tende máis cara o seu partido que cara aos demais, pero incluso as que son de instar ao Goberno de España, estamos de acordo en reivindicalas e, polo tanto, vamos a apoiar esta moción. Grupo Mixto BNG. Ben, non vou dicir que é unha moción partidista, porque xa o dixo a señora concelleira. Eu, en todo caso, chama a atención a veces as propostas que se fan parecen un pouco botadas ao aire como un punto de dados, non? Porque o Concello non ten por que promover campañas efectivamente para que outros concellos se integren no Biogen. En todo caso, sería algo a pedirlle ou ben a Xunta de Galicia ou ben, efectivamente, a Administración Estatal, porque son os que teñen, en todo caso, o cometido de decir alá, donde hai concellos que non se integran, podendo facelo, que se integren.
Bueno, eu chamaba a atención, por exemplo, que se diga para o Concello de desenvolver campañas divulgativas e preventivas de xeito continuado, en especial incidencias dirixidas á poboación infantil e adolescente. A min encántame este apartado, pero que resulta que antes falábamos da Consellería de Educación e o seu papel nas escolas. E que se lle pida isto a un Concello cos recursos limitados como ten o noso, cando precisamente é un cometido que a propia administración educativa que depende da Xunta de Galicia pois pasa bastante, pois é para facelo pensar. Estamos de acordo en que o tema do IOXEN foi un tema gravísimo. O que hai que tamén dicir é por qué. É un sistema privatizado. O tema de IOXEN é un sistema privatizado. A mí non me extraña que a administración non se entere. Por qué? Porque a cantidad de veces cando hai un servicio privatizado tárdase en darse a administración que é responsable, tárdase en dar conta de que algo está fallando. Porque quen ten a capacidade de saber quen ten os fallos é quen desenvolve o servicio. E iso non se fai constancia da gravedade de privatizar determinados servicios e o do IOXEN é un deles, non? Logo, a señora concelleira antes decía que nós pedíamos a Xunta de Galicia a cuestión de recursos, non o pedíamos, facíamos referencia a que os recursos para as mulleres están en cantidades inferiores ao 2007, cando se aprobou a lei, a primeira lei galega de violencia de xénero, e sin contar o que fora a actualización do custe de vida. Pero, casualmente, nós non o poñamos como unha petición á Xunta de Galicia, pero o Partido Popular tampouco o fai. Tampouco o fai. É dicir, fomentar recursos, servicios e prestacións, sino que se fale claramente que a Xunta de Galicia non ten nin actualizados, nin sequera co IPC, as axudas que dá ás vítimas de violencia de xénero. E o que si nos falábamos é a ausencia das vítimas de violencia sexual que non están incluídas nese apartado que pode acceder ás axudas que están por baixo dos valores do 2007. Segunda quenda. Que alguén quere utilizar a segunda quenda, pasamos, pois, á votación desta moción do 25N presentada polo Partido Popular. Votos a favor? Abstencións? Votos a favor de PSOE e Partido Popular, abstencións de Movemento Salceda e BNG. Rematamos esta parte resolutiva e damos comezo á segunda parte, actividade de control. No primeiro dos puntos da acción de conta de decretos dende o número 2025 de 51 de 25 de agosto ata o número 2025 1337 de 24 de outubro. E no segundo dos puntos a acción de conta do informe de intervención de 2025 0191 de execución do segundo trimestre de 2025. E como terceiro punto, aínda que non figura na orde do día neste apartado de actividade de control, incluímos a comparecencia urxente solicitada polo Partido Popular. Unha comparecencia da que non tería que dar conta hoxe, senón recollele e facela no vindeiro pleno, pero como xa vos teño acostumados e acostumadas, gústame, cando se me pide comparecer, facelo o antes posible. A comparecencia urxente di o seguinte: da señora alcaldesa, comparecencia urxente da señora alcaldesa no pleno de hoxe, xoves 30 de outubro, ás 20:30, para dar explicación sobre a manipulación e posterior eliminación e sustitución da miña persoa como polo concelleiro Alejandro Canosa nunha fotografía oficial publicada nas redes sociais do Concello de Salceda de Caselas. Esta petición faina o portavoz do Partido Popular, Santiago Rodríguez da Vila. Paso a comparecer. Esta alcaldesa que vos fala e a organización política da que formo parte, Movemento Salceda, cree na transparencia, na información e, dende logo, a nosa posición será sempre favorable a dar as explicacións que se nos pidan en asuntos de carácter e interese público.
Esta mañá, ás 10:45, recibín un WhatsApp dun veciño onde me enviaba unha nota de La Voz de Galicia e me preguntaba que pasara, que acababa de velo nas redes sociais de Santiago de Ávila. Como ben sabedes, eu non teño redes sociais e non estou atento ao que acontece en cada momento, pero tan pronto puiden, me reunín co equipo e vimos que efectivamente había un erro do que non éramos conscientes, pois esa publicación levaba feita días e ninguén se decatou dese erro. De seguida tomamos as medidas oportunas. Primeiro, mudar a imaxe incorrecta nas publicacións de redes do Concello. Segundo, facer públicas as nosas desculpas nas redes sociais do Concello e nas de Movemento Salceda. Terceiro, enviar as mesmas desculpas ao portavoz do Partido Popular, Santiago Rodríguez Dávila. E cuarto, mudar os contrasinais das redes sociais do Concello. O texto publicado e enviado ao portavoz ás 11:33 é o seguinte. Dende o equipo de goberno do Concello de Salceda queremos pedir desculpas ao Grupo Municipal do Partido Popular e ao seu voceiro Santiago Rodríguez por un erro na publicación dunha nova nas redes sociais do Concello cunha imaxe incorrecta que non debía ser publicada. De feito, a imaxe orixinal xa fora publicada na mesma canle o 27 de maio e axuntamos o enlace con esa publicación. A imaxe xa foi sustituída en canto se detectou o erro. Dende o Concello estamos a investigar como se produciu este feito e adotaránse todas as medidas de seguridade precisas para que non volte a acontecer. Reiteramos unha vez máis as nosas desculpas, en ningún momento se pretendeu ocultar nen danar a imaxe de ninguén. Como ben sabedes, as comparecencias non supoñen un acordo, pero sí se poden someter a debate. Ten a palabra os promotores e os que solicitaron esta comparecencia, Partido Popular, e entendo que falará o que a solicitou o portavoz do Partido Popular, Santiago Rodríguez Dávila. Gracias, señora alcaldesa. Si para vostede esto, que a foto oficial donde aparece a miña persoa xunto aos que ali estábamos aquel día de maio na visita oficial da Conselleira onde firmamos o convenio de colaboración Concello Xunta de Galicia para realizar o saneamento no Cerquido, é o mesmo que esta foto manipulada non foi un erro, unha foto manipulada onde claramente se me corta adrede e intencionadamente para sustituirme polo concelleiro Alejandro Canosa e así publicar de novo esa información aos veciños e eliminar da mesma a quen lles fala, é dicir, ao portavoz do grupo mayoritario, o portavoz que tuvo máis respaldo polos veciños nas urnas e o portavoz que, por certo, traballou arreo para que ese convenio fose unha realidade, a pesar de que algunos queran recoñecer, pois é lamentable e triste nunha democracia. Señora alcaldesa, despois de escoitala, non crea vostede que nos creemos o que acaba de decir. Non nos faga tomar por parvos nin tontos os veciños. Non foi un erro. Iso non é un erro. Iso é unha censura en toda regla. Insisto, recortar adrede a miña persoa no medio dunha fotografía e substituíla por un concelleiro que estaba no extremo esquerda da mesma e colocala no meu sitio é un himno de calquera persoa que ostente un cargo público. E vostede o ostenta. E vostede non merece o respeto e non merece o apoio un minuto máis. Non veña con falsa disculpa, señora Dolores Castiñeira, pretendendo facernos, como dixen, que isto foi un erro. Isto é unha decisión predeterminada e a sabendas de eliminar o adversario político. Foi un acto adrede. É un acto desdernable, miserable e indigno dun goberno. Un acto que nen os nenos máis pequenos de menor idade non serían capaces, despois das súas rabietas, de facer tal cousa. Vostedes quedan desautorizados para seguir falando de igualdade e respeto aos demais. Vostedes, señora Castiñeira, con este acto de dar a orde de eliminar a un representante dos veciños dunha foto oficial, demostra a súa ruindad. E yo reitero por terceira vez neste pleno, vostede é ruín. Vostede pretende ocultarme
Vostede pretende invisibilizarme e desprestixiarme, non só con accións e bochornosas como as de hoxe, senón diante de colectivos con manipulacións moi graves nos últimos tempos. Vostede non só eliminou dunha foto a Santi, iso é o de menos, señora Dolores Castiñeira. O máis triste é que eliminou desa foto a un representante público elexido nas urnas polos veciños que, como dixen anteriormente, me deron maioritariamente o seu apoio. Mais de 2.100 veciños representamos eu e os meus compañeros nesta corporación municipal. Vostede non leva nada ben o de non gañar eleccións, o de ser vapuleada en votos na súa parroquia de Sotelo polo compañeiro Joaquín. Vostede non é unha demócrata exemplar. Vostede gostaría de vivir en outro réximen diferente, pero non, por sorte vivimos nunha democracia. Unha democracia, señora Castiñeira. Vostede detesta os adversarios políticos, os que lle facemos propostas positivas, que melloran as súas propostas e que teñen o apoio dos colectivos e a maioría dos veciños, e iso vostede o detesta. Ten rabia e ten odio, o digo claramente, a quenes fiscalizamos a súa nefasta xestión política, económica e institucional. Suplantar a un concelleiro por outro é dunha bajeza moral e ética sin precedentes no noso concello. Nin nos peores momentos do señor Besada Marcos chegou tan lexos. E que o señor Alejandro, vostede queira suplantarme, xa lle gustaría, señor Canosa, gañar eleccións e ter o respaldo mayoritario dos veciños. Non vou entrar en máis cuestións. Hoxe, transmitironme moitos veciños e amigos frases e palabras como o nunca visto, increíble, vaya xentuza, deplorable, antidemocrático e así todos os calificativos que cada quen poida imaginar. A todas estas persoas, gracias, e a moitos outros que públicamente o manifestaron. Do señor Alejandro Canosa, da señora, tamén teño que dicilo, porque estou seguro que está detrás tamén desto, da señora Teresa Pérez e da señora alcaldesa, un sempre se pode esperar calquer cousa. Agora, de vostedes, señor Marcos Troncosa e señora Selene, a verdade que se siguen apoiando e formando parte deste goberno, dice moito de vostedes, a pesar de, como ben saben vostedes dous, a estima persoal que lle tiña a ambos os dous. En serio que van a seguir formando parte dun goberno e dunha agrupación política que actúa deste xeito cun compañeiro de corporación, cun veciño que simple e llanamente estaba nunha foto ao lado dos veciños en un día feliz para todos porque conseguíamos algo importante e que actúan vostedes dese xeito tan mezquino. Pero en que tempos viven vostedes, señores de Movemento Salceda? Para min, perdoen, pero toda a estima que lles tiña non todo vale. Hoxe a perderon. Dende xa, comunico oficialmente que o Partido Popular de Salceda de Caselas rompe a relación institucional con Movemento Salceda. O señor do BNG, o portavoz do BNG, dixo fai un rato que xestionar un concello con miras persoais é perigoso. Efectivamente, señor Salustiano. Este é un claro exemplo delo, pero vostede seguro que seguirá apoiando a señora Dolores Castiñeira. E vostede, señor do Partido Socialista, van seguir vendo para outro lado en actuacións tan desdenables como a que a miña persoa sofriu no día de hoxe. Non van a dicir nada públicamente. Non van a exixir responsabilidades políticas a quenas acometeron. Hai límites que non se poden e non se deben de pasar, nin respaldar ou pasalos. Vostedes sabrán de que lado están. Señora alcaldesa, por todo o que acabo de mencionar, teño que pedirlle formalmente responsabilidades políticas. En actos e acontecementos como de este, vostede non pode seguir presidindo este concello. Vostede queda deslegitimada para seguir un minuto máis ao fronte do noso concello. E vostede ten e debe dimitir ante a gravedade do sucedido. Se non o fai, e os seus socios de investidura, Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego, a seguen reamparando, serán tan cómplices e responsables por darlle cabida a actos antidemocráticos como os que estamos a falar. Esperamos ter noticias súas, señora alcaldesa. Se non, non teña duda que tendrá noticias nosas. Gracias. Partido Socialista. Bueno, vamos a ver, hoxe tiñamos un pleno
no que o primeiro punto da orde do día era a declaración de especial interese para a traída de augas do Barreiro, a ordenanza reguladora do servizo de recollida, ratificación do apartado de resolución. Bueno, creo que todos os puntos eran productivos, positivos para a ciudadanía. Houbo unha moción en conxunto de todos os grupos municipais. Bueno, digamos que o único punto conflictivo era o tema do RPT, basicamente. Onte á tarde, a salir da Comisión de Deportes, que, bueno, estaba a compañeira Ana Cristina tamén, varios compañeros de goberno, dixen, bueno, mañán vamos a ter un pleno tranquilo. Cando pola mañán me chegou o WhatsApp da foto, xa dixen, buf, xa temos armada de novo. Vamos a ver. A cuestión é non é normal esa situación, é dicir, eu podo entender que un se engane subindo unha foto ou outra, pero que suba unha foto trucada non me parece lógico. Entonces, bueno, evidentemente tampouco falamos moito dentro do grupo municipal do tema, foi unha cousa que nos pillou un pouquiño de sorpresa, pero sí que entendemos que debe existir, se debe pedir algún tipo de responsabilidade a alguén. E logo que me ven á cabeza, como acabo de dicir, creo que hoxe a maior parte dos puntos da orde do día eran productivos, casi prácticamente todos de consenso. O feito de que sucedan cousas como esta, que se creen grescas entre grupos políticos, é o que despois leva a que aparezcan predicadores de la política que están en contra de todo e que teñan éxito electoral porque ven que a veces a política institucionalizada acaba en cousas como esta. Predicadores me refiro a, non sei, Wilders ou Ventura en Portugal, algún por aí dese estilo. Entonces, nada, eu sí que entendo que o goberno debe dar algún tipo de responsabilidades por este tema. Benega. Bueno, a nos a situación parece-nos impresentable, sinceramente, impresentable. Nos creemos que aos adversarios políticos hai que ganarlles no debate, nas propostas. O xogo da imaxe que parece que tantos resultados dá, as redes sociais, a veces a mostra do que non é real, nos pode levar a situacións de tentativas ou directamente de actuacións adrede, intencionadas, non? Todo que sexa tentar manipular a través da imaxe sempre o combatiremos. Igual que criticamos que o luns apareza nun medio o señor deputado provincial que veu as obras de Entenza con dous representantes do Partido Popular dicindo que os 875.000 euros daquela obra son cousa da Diputación, temos que criticalo, e de feito había unha nota de prensa por aí para responder a esa situación. O de hoxe, o conocido de hoxe, parece-nos realmente impresentable. Eu creo que, señora Presidenta, este goberno debe dar algún tipo de explicación máis convincente. Queres falar? Bueno, eu creo que xa comparecín, xa din as explicacións, o goberno e eu mesma dixemos que estamos a investigar o acontecido e agora mesmo tampouco estou en disposición de darvos máis explicacións. Ademais delo, faleivos das medidas que se adoptaron en cuestión de minutos, como, en primeiro lugar, mudar esa imaxe. Non é o noso estilo nin ocultar, nin deturpar, nin modificar imaxes, porque efectivamente había unha publicación xa feita do 27 de maio no que aparecía a foto con Santi. Non é para nada o noso estilo, podes comprobalo nas redes sociais. Non sabemos que aconteceu, estás investigando, e cando sepamos o que aconteceu daránse as explicacións pertinentes. Ademais delo, sabíamos que mesmo así tiñamos que facer unha desculpa pública, fixémola,
tanto en redes sociais do Concello como de Movemento Salceda. Falei co candidato do Partido Popular pedíndolle as miñas desculpas, tamén teño que decir que non tiven resposta. Eu creo que estas cousas se falan de xeito persoal e se dan explicacións. Eu non teño nunca, non me doe pedir desculpas cando teño que pedilas, pero eu o que teño que decirvos é que se está investigando e que, polo tanto, agora mesmo non podo darvos ningún tipo de explicación máis, o que sí que se tomaron o antes posible todas as medidas oportunas, e unha das máis importantes foi mudar as claves das redes sociais, que ademais serán cambiadas cada semana. E isto é o que vos podo decir. No, o meu nome é no do Goberno, reitero as miñas desculpas ao compañeiro, e como dixen na miña comparecencia, para nada pretendín nin ocultar, nin danar a imaxe de ninguén. Non o fixen xamais, e xamais o farei. Eu non estou en política para iso, estou en política para mellorar a vida dos meus veciños, da cidadanía, e non para facer este tipo de triquiñuelas que se lle dan mellor a outros partidos políticos. Señora alcaldesa, pido a palabra. No, sí, a comparecencia está regulada e eu teño dereito a un segundo turno de intervención. Imos ver, hubo unha quenda para todo o mundo, eu fixen a miña comparecencia, hubo quenda para todos os compañeiros e damos por rematada a comparecencia. No, perdone, eu teño dereito a unha intervención. É o que faltaría, vamos. É o que faltaría. Joaquín, non interrumpa que non tenga quenda de palabra. Por que se sempre saltase sempre o regulamento, fai o que lle dá gana e non mostra ningún tipo de respeto? Porque indigna que vostede non sepa dirixir o pleno como ten que ser acorde ao regulamento que vostede aprobou. Cando vostede non somete e non acata o reglamento, saltándose o procedimento, como anteriormente non somete a votación... máis queda de manifesto o pouco respeto á presidencia desta sesión plenaria. O respeto non o ten vostede a min polo feito que fixo hoxe con respecto á foto. Diría darlle vergonza o que está dicindo. Así que, por favor, lle pido que me deixe intervir. De diferentes maneiras, e vostede tampouco quixo falar conmigo, ni siquiera me contestou, nin permitiu que eu lle dera calquer tipo de explicación e dicirlle que se estaba investigando o acontecido. Eu creo que polo menos teria que haberme respostado, cousa que non fixo. Se quere falar, fale. A min tanto me ten. O debate xa está dado e eu xa din as explicacións que tiña que dar, que xa dixen ao principio que non tiña por que facelo hoxe, pero que quixen facelo porque o feito foi precisamente esta mañá. Vostede o que non tiña que seguir ahora mismo é aí, se tuviera un pouco de decencia e de ética e de responsabilidade. É indigno que vostede así un minuto máis presidindo este salón de plenos. E co respaldo que supoño que se irán dando o Partido Socialista e o BNG. Vostedes van a seguir respaldando a unha persoa que censura a un adversario político dunha forma tan grave, tan contundente e tan indigna, de verdade. Mira, señora alcaldesa, vostede o que tiña que facer como mínimo era chamarme por teléfono. Nin tuvo ni a gallardía de chamarme por teléfono, nin eso, un WhatsApp. Pero vostede que se cree? Un WhatsApp. É tan triste e tan lamentable a súa actitud que nin tuvo a gallardía de chamarme por teléfono. Pero bueno, como vai a chamar? Se vostede foi a directora e a que deu a órdenes para eliminarme da foto. Ou é que aquí nos quere facer parvos? Ou é que somos tontos? Pero vostede de verdade. Pero de quen se cree que se vai a reír? De mí non, E dos meus compañeros tampouco. E aseguro que non vai quedar isto así, Porque xa digo, non é a miña persona, é a quen representamos, que son os veciños. Non é unha foto dunha cena particular, é unha foto oficial, representando os veciños nun acto institucional. E vostede elimina o portavoz do grupo mayoritario desta corporación, o que ten máis votos dos veciños, o que gañou as eleccións. E vostede, que é a máxima responsable, e todos os que a acompañan, e todos os que a apoian, son cómplices do mesmo. Son cómplices do mesmo. Todos. Por tanto, pido e solicito e espero que recapaciten e nos próximas semanas, meses, veremos o que deciden vostedes. Pero non merece esta señora Dolores Castiñeira seguir un minuto máis ao frente do noso Concello, porque non é digna do mesmo polo que fixo e polo que ordenou facer, porque é a máxima responsable. Por lo tanto, dito queda o que dixen e espero que se tomen responsabilidades políticas e que vostede tome a decisión de dimitir como alcaldesa como máximo responsable do que aconteceu hacia a miña persona. E se non, tomaremos as nosas decisións
e veremos en donde quere estar cada un dos grupos políticos desta corporación. Reitero, damos fin xa a esta comparecencia. Eu non din orde ninguna, nadie mudou esa foto e estamos investigando. Cando teñemos respostas darémolas, e volvo a reiterar a segunda cuestión, as desculpas ao compañeiro Santiago Rodríguez Davila por este erro que se produciu. Pasamos a actividade... Pasamos ao último apartado, rogos e preguntas. Comezamos polos rogos. Partido Popular. Partido Socialista. Rogo? Algún rogo? Perdón. Na confluencia entre a Rúa Arroyo e Victoriano Pérez Vidal, cando se sube da Rúa Arroyo, a veces, porque sempre hai coches aparcados sobre a acera, é bastante difícil a visibilidade, o sea, tipo este na Rúa Arroyo, cando tal, a veces é complicado, porque por un lado hai un muro, por outro lado a veces hai coches aparcados, ver os coches que veñen, solicitaríamos que se instalase un espello enfrente, o sea, do outro lado da acera, entendamos. Recollemos o rogo, en todo caso, é a policía local quen dice si é viable ou non. Se te fixas na vila, no casco urbano, hai moi poucos espellos, o sea, cando se instalan é por unha razón importante. A veces o espello ocasiona incluso máis perigo, de feito no casco non, pero nas parroquias hai exceso de colocación de espellos que moitas veces ocasionan maior peligro. Consultaremos, o procedimento é a veciñanza solicita a colocación dese espello, a policía local acude a ese lugar, fai un informe, se é viable se instala e se non o é, pois se lles dan as explicacións oportunas. Será trasladada á policía local e que valore. Máis rogos? Sí. Un rogo, señora presidenta, dirigido tamén ao Concelleiro de Deportes, que se atenda a necesidades básicas que está requirindo a directiva do Caselas. Nomeos, arranxo do tellado, ten unhas uralitas rotas na zona das bancadas, suxección das redes exteriores que dan á Avenida de Galicia, están soltas nas partes altas, e que se forren os remates da zona das bancadas na súa parte co campo. O Concello pagou non hai moito unha indemnización por un caso de, creo que dun xogador que tivo unha lesión polo pouco espacio que hai entre o campo entre o terreo de xogo e o inicio das bancadas, a estrutura de cemento. Parece que a directiva ten solicitado que co sobrante do campo de Penedo Redondo, co céspede artificial que se tirou dali, que se debería forrar o que é a zona máis próxima ao terreo de xogo, de cara a que cando algún xogador participante se achega, que o golpe sexa amortecido de algún xeito, non? Entonces, creemos que non son grandes cousas, nin é un custo importante. Parece, según nos decían hoxe, que hai unha reunión prevista coa Concellería de Deportes un día destes. O que rogamos é que atendan estas necesidades básicas, porque, ao fin e ao cabo, tamén estamos falando dun campo municipal. Recollemos o rogo. Bueno, eu non teño constancia desa solicitude do sobrante para este traballo. Eu igual marco sí. En todo caso, efectivamente, vamos a ter unha reunión con eles nos próximos días e falaremos de todos estes temas. Preguntas? Partido Popular? Sí, quería preguntarlle que lle dera a palabra a señora secretaria para que nos aclarase se cando un concellero pide a someter a votación a retirada dun punto da orde do día, si ten que vostede someter a votación. Iso non é pregunta.
Máis preguntas? Ixe é unha pregunta para que nos aclare aos concelleiros presentes se é así ou non é así. Vamos a xogar o gato e o rato. Máis preguntas, por favor? Bueno, vostede xa respondeu a pregunta. Sí, pues vale. Por eso non dá a palabra a señora secretaria. Máis preguntas? Partido Socialista? Sí, sempre se me olvida encender o micrófono. Como está a situación das licencias de taxi en Salceda? Porque sei que Carlos cedeu a del, está simplemente Bea, polo que sei de anterior había outras dúas que están inactivas, creo. Sí, a primeira que mencionaxe activa está Beatriz Sobrino. A segunda que mencionaches o traspaso de Carlos está pendente de aprobación da Xunta, non xa remitimos o noso informe, e vacantes creo que non hai. Non hai, só eran dúas? Non, son esas. Estou che falando de memoria. Sí, tampouco sei de memoria, pero creo que eran as únicas activas que había, Pero bueno. De feito, estábamos pensando en crear algunha máis para a mobilidade reducida. Vale. Porque algunha vez, bueno, pois non lo teñen plantexado, que un servizo dese tipo, mellor con unha furgoneta que poida atender a persoas con mobilidade reducida, sería necesario no noso pobo, xa que o servicio de autobús non existe. Vale. E unha segunda pregunta, había previsto un aluguer social en Par de Rubias, se falaras incluso doutro na Rúa Argentina, no antigo edificio no antigo piso onde estaba a logopeda. Logopedia, exactamente, perdón. Como están eses alugueres sociais? E o da vivenda, o de Par de Rubias, entendo que te refires á vivenda de Fontán, bueno, pois está en plena tramitación, creo que xa espero que lle falte pouquiño para salir, xa estamos coas últimas revisións o equipo de traballo social, secretaría e bueno, desde o Departamento de Benestar, coido que en cuestión de meses estará listo, para que todos os veciños e veciñas que así o estimen e que cumplan os requisitos se poidan presentar. O da rúa, o sea, o antigo piso da logopeda é un poquinho máis complicado polo tema da accesibilidade. É unha vivenda que non é accesible, entón, bueno, estamos estudiando diferentes posibilidades para poder realizar sempre cando pois se adapten ás necesidades das persoas por este tema da accesibilidade que che comentaba. Eu creo que incluso lle poderíamos adiantar que o noso problema naquel piso é a accesibilidade, unha das vías que estudiamos é a permuta ou cambio por un baixo, pero xa sabes que a vivenda e os baixos non están precisamente económicos no Concello de Salceda de Caselas nos últimos anos e que a vivenda é un problema en todo o país. Preguntas, Tano? Pois damos por rematada esta sesión plenaria, agradecer a presencia de CIGA Correos e que teñades moita sorte, contades sempre co apoio de Salceda de Caselas. Gracias. Gracias a vos.